Moi bons días a todos. Moi bons días. Bos días. Ben, imos comenzar o pleno ordinario deste mes. María chega un pouco. Moi ben, vale. Moi bons días, imos comenzar o pleno ordinario e tal como falastes onte na Xunta de Portavoces, o que me dicen é que xa tedes unha serie que fixestes unha serie de acordos con respecto aos primeiros puntos para intervir a partir no que son as mocións propiamente ditas. Entón, se vos parece, imos co punto 1, aprobación se procede a acta número 4 da sesión celebrada o 4 de maio de 2026. Hai algunha alegación á mesma? Pasamos entón a votala. Votamos a acta do 4 de maio. Ben, votos emitidos 19, todos a favor. Apróbase por unanimidade. Son 20 con Rafa. 18, máis Rafa 19. Porque Mariluz non está. Ya, pero eso es el 21. Tiene que haber 20. A ver. Falta Belino. Son 19 votos, 18 presenciales e un telemático. Por lo tanto... ¿Pero Belino no viene? No, ni se conecta. Decreto da Alcaldía, dación de contas. Señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria, que foi no mes de abril, ata a data desta convocatoria da sesión de maio, desde o decreto número 341 ata o decreto número 447. Quedan enterados, teñen copias e non poden obtelas. Moi ben. Punto 3. Dar conta da comunicación da concelleira doña Teresa Varela da súa baixa no Grupo Municipal de Compromiso por Galicia e o seu paso á condición de concelleira nunha escrita. Señor secretario. Doña Teresa Varela Fisteos comunica que por medio do presente escrito comunica ao señor alcalde e ao secretario xeral a súa decisión de causar baixa no Grupo Municipal de Compromiso por Galicia ao que estaba escrita. Así mesmo, esta renuncia ao Grupo Municipal non implica en ningún caso a renuncia á miña acta de concelleira, sino que continuará formando parte da Corporación Municipal en calidade de concelleira non escrita integrando o Grupo Mixto. Solicita que se teña por presentado o escrito e por formular a miña renuncia ao Grupo Compromiso por Galicia con efecto do día de hoxe, procedéndose á realización de cantos trámites administrativos e corporativos sexan necesarios para facer efectiva dita situación, así como a actualización da miña condición como conceller non escrita integrante do Grupo Mixto. Bueno, Como integrante do Grupo Mixto. quedamos enterados, pero simplemente queda como concellera non escrita, non existe Grupo Mixto. Vale. O punto 4 é dación de conta do informe de morosidade do período medio de pago a proveedores no primeiro trimestre de 2026. Sí. O señor tesoreiro da Corporación dá conta do período medio de pago correspondente ao primeiro trimestre de 2026, que do Concello de Lalín arrosa o prazo de 19,84 días, do Padroado Cultural de Lalín de 79,50 e o promedio global do Concello de Padroado de 20,05 días. Quedan enterados. Moitas gracias. O punto 5, modificación de crédito, suplemento de crédito número 2P 2026. Votamos. Rafa, ti que votas? Abstención. Votos emitidos 20 a favor do Goberno e abstención dos 3 grupos da oposición. Ajá. Ordenando votación. O punto 6 é
Modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por ocupación de terreos de uso público municipal con mercadorías, materiais de construción, refugallos, valados puntuais, ansillas, estadas e outras instalacións análogas. Votamos o punto. A ver. Votamos, por favor. Doulle de tener votación, non? A ver. A ver, espera, vamos a ver. Non vai. Dei a segunda votación, non vai. Espera, a ver. Non vai, non ves? Non vai. Ou queres que lle dé de outra maneira? Vale. Non vai o trebello. Vamos con... Ahora sí, a ver, intentamos. A ver. Sí, ahora deixa. A mí aquí non me pon. Sí, sí. Sí, pero aquí non pon. Non está coordinado. Sí, ahora sí. Ahora sí. No he hecho nada. Unanimidade. Imos co punto 7. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar a creación dun mapa de servicio de fibra óptica e posta en marcha dun plan de choque que garanta o servicio de fibra óptica na totalidade do territorio nacional. Ten a palabra para a defensa da mesma Raquel Lorenzo. Ben, bos días a todos e a todas. Bueno, pois estamos a maio de 2026 e dende o último día do ano pasado pois tiñamos que ter fibra óptica en todas as aldeas de Lalín. Iso era o que decía o plan único do Goberno do Estado que, polo menos en Lalín, quedou moi lonxe de cumplirse. Eu xa lles digo que dende este Goberno se puxeron ao alcance das operadoras que resultaron adxudicatarios dese despregue de fibra todas as facilidades, tanto administrativas como de obra, que estaban na nosa man. Podolle dicir que nos últimos 3 anos estuvemos falando en moitas ocasións con responsables de todas as operadoras, dende Movistar ata Batel e a Rede Aberta, que esta última está a facer un importante despregue no noso concello. Esta colaboración nosa e a boa vontade das empresas tamén permitiu que alcanzásemos un nivel de despregue importante, superior ao de moitos concellos, pero entendemos que é insuficiente, é necesario. Sobre todo considerando que non podemos permitir que se produzcan discriminacións entre veciños e que non haxa veciños de primeira ou veciños de segunda en función de se teñen fibra óptica ou non. A día de hoxe, seguimos traballando man con estas operadoras. Nas últimas semanas, de feito, tivemos varias reunións con 2 das empresas que están despregando para seguir trasladándolle as peticións que nos chegan dos veciños. E teño que recoñecer que, elas teñen toda a vontade do mundo, pero teñen que facelo tamén que sexa técnicamente viable e con unha rendibilidade tamén para eles. Entonces, ese é o problema. Tamén lles podo dicir que nos atopamos
cun problema importante de coordinación entre as empresas por unha parte, por unha falla de documentación ou mesmo de coñecemento. De feito, cada empresa ten coñecemento do que ela ten desplegado, é dicir, a Batel ten a súa zona, Rede Aberta ten a súa zona, pero non saben do resto de zonas. Entonces, a última das reunións que tivemos no Concello cunha das empresas para que vexan o tal descoñecemento que é que o mapa máis completo que tiñan é o que nos preparamos no 2025. Ese mapa de parroquias que tiñan cobertura, que non tiñan cobertura e as que estaban parcialmente cubertas. Esta situación de ausencia de coordinación e de información, ao final, provoca dous problemas. Un problema a nivel usuario e outro problema a nivel da empresa que despregan. A nivel da empresa, porque o que fan é perderse esforzos importantes porque xa poderían ter facilitado despregue nunha porcentaxe máis alta de lugares. Temos aldeas e mesmo parroquias que, por unha parte, teñen 3 tendidos de operadores distintos, en cambio, na parroquia do lado, non hai servizo de ningún tipo. Eu estou convencida de que se houbera unha coordinación, ao mellor habría máis desplegue porque só habría unha empresa de varias zonas, pero polo menos estaría unha zona máis ampla coberta. E a nivel usuario, darse situacións como que veñen a pedir a fibra óptica e resulta que esa zona xa está desplegada, pero como non saben quen a desplegou, non saben a quen teñen que chamar. Entón, é un pouco de descoordinación. E por ese motivo, o que traemos a pleno son dúas cuestións. Por un lado, que se faga un plan de choque para continuar este despregue e facer chegar a fibra ás aldeas que aínda non a teñen. E, por outro lado, que se elabore un mapa de cobertura de fibra por parte do Ministerio para informar os veciños. Unha páxina na que cada veciño poida clicar e ver que fibra pode contratar na súa zona. Entón, basicamente é o que pedimos, que se siga desplegando a fibra con medios que poida poñer o Ministerio ao alcance das empresas, porque senón, obviamente, non o van a seguir facendo, e un mapa no que se poida consultar que fibra se pode contratar en cada lugar. Basicamente, eso. Ben, gracias. Este pleno, como ainda temos que reaxustar certas cousas, para o seguinte, que vamos a ter unha xuntanza de portavoces, onte houve unha, pero vamos a ter unha xa definitiva, para falar da composición definitiva das comisións informativas, toda vez que a concelleira Teresa Varela entra en todas as comisións, obviamente ten que ser impares, teñen que ser impares nas comisións, pois hai que ver como quedan definitivamente, que, como digo, farémolo nestas semanas que veñen para que este normalizado xa para o pleno que ven. Tamén miraremos se lle tocamos os tempos de intervención ou non, os tempos de intervención, e tamén miraremos o tema do número de mocións, porque había un pacto político donde cada grupo político metía unha moción, pero agora entra unha moción máis da oposición e, obviamente, o goberno temos unha como calquera outro dos 4 grupos políticos. Iso non é proporcionalidade ni moito menos. Por lo tanto, hai que mirar o tema do número de mocións, hai que mirar os tempos de intervención, porque entran máis mocións, lóxicamente, ou se entran máis mocións, pois con mellor motivo, e hai que mirar tamén o tema da composición das comisións informativas por ese motivo que vos dixen. Entón, neste pleno, ímolo facer dunha maneira provisional, como facíamos os anteriores con 4 grupos, solo que agora mesmo como con 5 intervencións, e logo para o seguinte xa quedará normalizado. Esa é a idea. Hai posibilidades de facer unha composición donde collan todos, como falastes onte. Sobre os tempos de intervención, pois poderíamos acotar ou non, e sobre o número de mocións, 3/4 do mesmo. Pero, lógicamente, temos que pactalo, porque había un acordo, digamos, político, donde cada grupo presentaba unha moción. Pero ora medra unha moción máis na oposición, e o goberno, que temos 12 concelleiros, quedámonos con unha. Obviamente non ten moita lógica.
Pero iso, como digo, falarémolo en datas vindeiras e a continuación pois miraremos de chegar a un acordo se é posible, como tiñamos hasta agora un acordo político, se é posible mellor coa da proporcionalidade no que obviamente pois sairía favorecido o goberno caso de que houbera que aplicar en estrito senso o índice da proporcionalidade, onde nos obviamente non nos tocaría unha moción, sino que nos tocarían pois polo menos dúas ou tres como mínimo. Entón, vamos a facelo este pleno como a antiga usanza e logo para o que ven vamos a ter xa todo normalizado. Entón empezamos pola concelleira non escrita, quedamos en que os acordos, como hai máis intervencións, quedamos cos acordos, o grupo expositor expón durante 5 minutos e logo a réplica son de 3 minutos, vale? Entón, procurade axustarvos o tempo. O tempo márgamo aquí, polo que vexo, eso está medio estropeado e non vai, pero aviso vos eu desde aquí, porque tiña que poñer o tempo, ponmo aquí a min, pero non vos lo pon a vos aí. Entón, ten a palabra para esta moción do Partido Popular para solicitar un mapa de servicio de fibra óptica, ten a palabra a concelleira non escrita Teresa Varela, por un espacio de 3 minutos. Bueno, bos días a todos e a todas. Eu anuncio xa o voto a favor, pero sí que me resulta incoherente a exposición de motivo co que se pide nos acordos, porque pedimos que se dote a todo o rural, é o que temos que pedir, que o cable de fibra chegue a todas as casas e os negocios, e xa temos familias asentadas e negocios asentados que lle temos que dar cobertura, é dicir, está moi ben pensar nos que veñen, pero hai que atender aos que xa temos. Entón, se pedimos que se dote este servicio, débese facer con garantías. É dicir, se me das fibra, dame fibra, non me des un ADSL que vaya con un pincho. Porque senón, se nos pedimos que se informe da cobertura real, xa estamos asumindo que esta petición se fai con deficiencias, porque senón entendemos que a fibra chega en garantía a todos os fogares aos que se lle mete. Pídese un mapa de cobertura de banda ancha. Facendo unha búsqueda en internet, existe un mapa non actualizado no Ministerio e un visor cartográfico non actualizado. Aquí a actualización ten que se facer por parte de Europa, é dicir, Europa é a que exige que se faga esa actualización e agora vense zonas que están en branco, que é onde non as había antes, que sí que realmente, pois, polo coñecemento da zona, sí que sabemos que existe, e zonas en azul que son deficiencias. Pedir que se reflitan as compañías prestadoras do servicio, eu non o vexo, porque creo que o Ministerio que ten é que facer un mapa e despois as compañías teñen os contratos entre elas, de adhesión, de utilización e todo eso. O Ministerio non é un comerciante, nin un comercial de ningunha compañía, e non debe ser, é dicir, non facer unha publicidade de que non está prestando, é dicir, dime se hai banda e despois esa banda que as compañías, pois, como facían hasta ahora, poidan subcontratar a rede. Eu pediría, en eso estou totalmente de acordo, que a fibra chegue a todos os fogares e que non un mapa que certifique un baleiro desa fibra. Grazas. Terminaches. Gracias, Teresa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Mari, tes a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. Señor alcalde, compañeras e compañeros da corporación, o noso voto nesta moción vai ser favorable, porque evidentemente estamos falando dunha cuestión básica para o presente e o futuro do noso rural. Garantir o acceso a internet de calidade e a conectividade digital. Agora ben, tamén queremos dicir con claridade que non compartimos un enfoque simplista desta moción porque parece que toda a responsabilidade da situación actual recae exclusivamente no Estado español, porque aquí hai máis administracións implicadas. O Estado español levanos anunciando programas e plans para garantir a chegada da banda ancha ao rural, falando de cobertura total e de conectividade ultrarrápida para toda a poboación. Pero a propia moción que trae hoxe o Partido Popular recoñece que eses obxectivos non se están cumprindo completamente, porque seguen existindo parroquias e núcleos onde a fibra non chega ou onde a cobertura segue sendo insuficiente.
Por tanto, é evidente que aínda quedan compromisos pendentes e que os plans anunciados polo Estado non resolveron completamente o problema. Pero tamén é certo que a Xunta de Galiza leva máis dunha década anunciando plans de extensión de fibra ancha, promesas de cobertura e estrategias de digitalización rural. Xa no ano 2015 falaba do chamado Plan de Banda Ancha 2020, co obxectivo de garantir cobertura de alta velocidade para toda a poboación galega. E, posteriormente, continuaron os anuncios de investimentos, extensión de fibra e reducción da fenda digital no rural galego. De feito, hai apenas uns meses, a propia Xunta afirmaba que máis do 90% dos fogares rurais galegos xa dispoñían de banda ancha. Pero a realidade segue demostrando que continúan existindo parroquias e núcleos onde a cobertura é insuficiente ou directamente inexistente. E tamén queremos dicir algo máis. Tampouco o goberno municipal do PP pode presentarse agora como alleo a esta situación, porque durante anos tamén se fixeron anuncios sobre a chegada masiva da fibra a Lalín. En 2020 anunciábase un plan para conectar máis de 8.700 fogares e negocios do municipio mediante o despregamento de fibra óptica. En 2021 falábase xa de cobertura para milleiros de fogares e decenas de núcleos rurais. E recentemente o propio Concello destacaba públicamente que a cobertura chegaba case ao 90% da cidadanía lalinense. Por iso, se agora traen esta moción dicindo que seguen existindo graves problemas de cobertura, entón tamén estarán recoñecendo que todos eses anuncios non resolveron completamente o problema, porque a realidade é que aínda hai veciñas e veciños que seguen sen acceso a conectividade digna. E, ademais, hai outro problema evidente. As operadoras privadas non sempre realizan determinados despregues porque consideran que económicamente non son rendibles. Ese é un dos grandes problemas estructurais que sofre o rural galego. Por iso pensamos que esta cuestión require menos titulares e máis coordinación real entre administracións, máis presión ás compañías e máis compromiso efectivo co rural. Nós imos apoiar esta moción porque todo o que sexa reclamar... Queren máis tempo? Queren máis tempo? Espera. Sí, Mari. Pero tamén pensamos que non se pode reducir ese debate a buscar un único culpable mentres cada administración intenta poñerse a medalla cando hai anuncios e quitarse a responsabilidade cando seguen existindo problemas. Porque, ao final, o importante non é quen fai a nota de prensa. O importante é que as veciñas e veciños teñan servicios dignos, vivan onde vivan. Moitas grazas. Gracias, Mari. Turno para o PSOE. Ten a palabra Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu, nesta moción, a verdade é que me sorprendeu bastante. Eu non vou ser como vostedes, non vou a chamarlle indocumentados, porque non é o meu estilo, non é a miña maneira de entrar aquí no pleno. Pero, bueno, veñen aquí con algo que xa existe, é dicir, piden un mapa de servizos que indique as zonas de cobertura de fibra óptica e ese mapa xa o hai. Piden tamén que se indiquen as compañías que se poden contratar e, mire, se entra na páxina do Ministerio, aquí pon as compañías clicando en cada vivenda, en cada referencia catastral, as compañías que poñen que poden contratar e que están dando ese servizo. É un mapa que está bastante actualizado a 2026, entón eu creo que están pedindo algo que xa existe, eu non sei se sabían ou se non. Podemos ver as zonas que teñen cobertura de máis de 100 megas, incluso hai outro mapa no que se indica a cobertura de 5G, e incluso podemos facer comparativas porque hai os plans distintos e os mapas dos distintos plans. Podemos comparar o que se fixo no primeiro plan, co que se fixo no segundo, co que se fixo no terceiro, e as zonas que aínda non entraron nesa rede de fibra óptica. E, ademais, é algo que teñen que facer por normativa e por transparencia. Bueno, vai por diante que nós defendemos que o 100% do noso Concello teña acceso á rede de internet de alta velocidade, non? Pero, bueno, dame igual que sea Charles de Outeiro, Rodí, Espalio, Ameixedo ou donde sexa, hai que chegar a todos e estamos totalmente de acordo. E por eso entendo que o dende o Goberno siguen traballando nisto, non só nisto, senón que tamén se está traballando no plan único do 5G, que non sei se o sabían ou se non, para chegar á totalidade dos lugares. E antes decía que me sorprendía que presentaran esta moción, por un lado, porque vostede xa introduciu a problemática das empresas privadas, que é que, como non lle é rendible, hai as zonas onde prefiren non chegar, e, por outro lado, tamén me sorprende porque, como dicía a voceira do BNG, fai un ano, abril de 2025,
dicían literalmente nunha roda de prensa que había 18.175 persoas que tiñan acceso á fibra en Lalín e destacaban o traballo realizado polo Goberno municipal para levar este tipo de servizos ao rural. Entón, aí poñían un valor como se fose traballo seu, pero hoxe veñen aquí que as persoas que ainda non teñen acceso a internet a decirlle ao Goberno do Estado que non están facendo o que tiñan que facer. Bueno, eu digolle, e a mí gustaríame que fixaran outro tipo de mapas, non? Eu creo que vostedes, ademais, teñen competencia neste tipo de mapas e poderíanos facer. E serían o de saneamento e o de abastecemento, que tamén fan referencia na moción, dicindo que son servizos básicos. Bueno, cantas aldeas, a día de hoxe, 2026, seguen 30 anos despois sin estes servizos básicos. En cantas aldeas se fixo a inversión e o desembolso, pero a tempo despois seguen sen poder conectarse á rede de abastecemento ou de saneamento. Por exemplo, da Bruchara, por exemplo, que estive nestes días. Vaya terminando, por favor. Sí. Os mapas temos a día de hoxe saen case todo en azul. Temos que mellorar zonas? Por suposto que sí. Temos que chegar a todos? Por suposto que sí. Pero, bueno, que fai uns anos, cando vostedes gobernaban en Madrid, o mapa só era azul en Lalín. O sea, o resto do Concello de Lalín non existía azul, nin existía fibra óptica por ningures. Entón, eu creo que hai que valorar un pouco o que fixo este goberno e o que se fixo, ademais, que foi financiado co plan de recuperación europeo, ese que vostedes votaron en contra, que intentaron que non viñera para España. Bueno, e eu remato xa dicindo que evidentemente é moi importante a fibra, evidentemente é moi importante ter unha boa cobertura, tamén é moi importante ter uns servizos básicos como os que mencionan na moción, é dicir, auga, por exemplo, e non os temos, e cunha reflexión. Eu creo que en Lalín... Por favor. Termino, alcalde, gracias. En Lalín hai máis veciños que poden facer unha videochamada ao Xapón dende calquer punto, case sin ningún problema, que a veciños que tiran da cisterna e poden conectarse á rede. Algo tan básico como iso e do que tamén poderían facer un mapa porque é a súa competencia. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafa, ten a palabra. Sí. da que teñen vostedes responsabilidade como Goberno de Lalín votado polos veciños e veciñas de Lalín para que xestionen este tipo de cuestións. A nos votáronos para ser oposición, a vostedes para xestionar este tipo de cuestións. E está ben traela ao pleno para tirarlle das orellas ás compañías que non, ao mellor non están á altura das responsabilidades ou dos traballos encomendados, pero que sí, evidentemente, ten que ser unha cuestión de xestión. É moi importante todo o que estamos falando e parece que pode ser un pouco baladí pola velocidade coa que nos estamos expresando e polos criterios técnicos con que estamos expresando, pero son cuestións moi importantes, por exemplo, para o asentamento da población tamén no rural, non? Se cites unha serie de servicios das que temos falado tantas veces en ese pleno. Alba Forno fixo mención a algún básico como saneamentos, pero tamén a conectividade dende un punto de vista digital será moito máis doado que os nosos veciños e veciñas sigan vivindo nun rural tan interesante, tan extenso e tan rico como o que ten Lalín. Polo tanto, dende compromiso que combinamos ao grupo de goberno é que se sente con quen se teña que sentar para que se avance sustancialmente en todas estas eivas que estamos detectando en un montón de puntos. Sí é certo que houve unha evolución importante nos últimos anos, isto é así, pero creo que un concello de Lalín que quere estar plenamente no século XXI, que estamos intentando ampliar polígonos industriais que teñen que ser punteiros en toda Galicia, ten que ser tamén referencia na conectividade cara a banda ancha e todas as conexións que podemos ter cara a outros lares, cara a outros países e, sobre todo, tamén para facilitar as propias empresas que, a súa vez, crean emprego. É unha cuestión absolutamente fundamental. Moitas gracias. Gracias. Turno para Raquel Lorenzo. Ben, bueno, vou ir por partes. Señora Forno, calquera que escoita a pensar que non quere que os veciños que lle falta fibra óptica non teñan na súa zona.
Vostede díxome na última moción que trouxemos sobre este tema, díxome que confiara que a 31 de diciembre de 2025 o Goberno iba a ter o desplegue de todas as zonas. Pois eu confiei, pero resulta que non chegou. E con respecto ao mapa, tanto a señora Varela como a señora Forno, o mapa que existe non está actualizado. Non ten nada que ver. E aí reflítese 5G, non fibra. Eu entendo que o Ministerio ten que é o que lle xustifican o diñeiro que van para as empresas de desplegue, é o que ten que elaborar ese mapa. Un mapa real, non un mapa no que cliques e poña pois tes 3 alternativas, e resulta que ninguna das alternativas funciona, porque eu comprobei, non é? Entón, non me diga que é real, porque non é así. E despois, volves a meter co saneamento. Xa lle dixen a última vez, vostedes teñen que gobernar 60 anos para poder chegar ao nivel de saneamentos que temos feito o goberno de Lalín, o goberno do PP. Entón, non me veña por aí outra vez, porque vai salir trasquilada. Señora Fernández, claro que habría que invertir máis cartos, claro que se podía facer moitas cousas, pero que o plan único foi un plan creado dentro do Ministerio con fondos europeos para poder facer o desplegue. A estas alturas, deberíamos ter polo menos o 90% do desplegue feito na LIN. Estamos bastante lexos dese porcentaxe. E nós o que queremos é que todos os veciños de LIN poidan ter fibra en todos os lugares. Dá igual vivas en Zobra ou vivas no Corpiño, dunha parte a outra de LIN. Entón, iso é o que pretendemos. Creo que é unha moción bastante constructiva e o que creemos é que non pode haber fenda digital entre os veciños do rural e do urbano. Creo que é bastante lóxico o que pedimos. Darvos as gracias porque vais a votar por unanimidade, pero que sepan todo o que lles comentei. Gracias, Raquel. A verdade é que cada un fala da feira según lle vai nela e nós non somos dos que peor tratados somos por parte deste goberno central que xa era horas de que dera paso aos galegos e aos españois para que falaran as furnas e nos dunha vez por todas se fora para casa. Un goberno totalmente desquiciado, un goberno que en vez de xestionar solamente se preocupa, única e exclusivamente se preocupa de sobrevivir a calquer precio. E claro, prodúcense situacións como esta tan anómalas donde nos queren decir, hai 3 días o ministro dixolle unha pregunta dun compañeiro meu de Lugo no Senado, dixolle que Lugo que tiña o 99% de cobertura, o 99%. O senador dixolle que había 33.000 fogares en Lugo sin cobertura. Pero iso é real. É xente que quere contratar e non pode, inda que este nun mapa deses ficticios. É que o que fai o PSOE Alba é totalmente ficticio. Ten que lle dicir que o que lle manda o argumentario, ten que lle dicir que, por favor, que se documente un pouco, porque é tan evidente como, por exemplo, mire, en Filgueira, que é onde vivo eu, o lugar da iglesia pon que ten cobertura. Bueno, pois os veciños van cobertura e non poden enganchar con ninguén. Entón, que cobertura ten? Non ten cobertura, pero pon que a ten. Porque é mentira, todo o que fai o goberno central é mentira. É que é mentira. É que están ustedes tan disquiciados e viven tanto bueno, eu entendo, a ver, eu tamén non entendo, Ustedes teñen que pagar, cando estar na casa, se che está ardendo a casa, é mellor apagar o lume que ao mellor poñerte a botar unhas patacas ali na horta, porque digamos que iso é secundario. E vostedes está ardendo a casa por todos os lados e, lóxicamente, teñen que atender o que teñen que atender. Pero a xestión non é o seu fuerte. E, hoxe en día, non me digan a min, e xa digo, nós non somos dos peor tratados, Lalín é un dos sitios onde temos máis fibra óptica. Pero o que é mentira é cando nos din que temos un porcentaxe que non temos para nada. É certo que as aldeas máis grandes teñen fibra óptica? Sí, pero non teñen todas como tiñan que ter. E, lóxicamente, é o que presumimos cando o goberno do Estado é capaz de afirmar que a provincia de Lugo ten unha cobertura do 99% e se demostra que hai máis de 32.000 fogares sin que poidan conectar, sin poder ter esa cobertura, algo falla aquí. Iso quere dicir que a ten sobre os mapas eses fantásticos que a fan e despois na realidade non a ten.
Así que eu que lles pido é un pouquiño de seriedade a hora de argumentar vendendo motos que despois non existen. A cobertura é tan necesaria hoxe no rural ter fibra óptica casi como ter unha pista asfaltada ou casi como ter un saneamento, que, por certo, xa lle dixo a concelleira, repítolle que búsqueme un concello en Galicia, en todo Galicia, búsqueme un concello que teña o rural con tanto saneamento ou traidar de augas como o noso. Búsqueme un concello calquera, un concello rural, non me busco unha capital, que teña os servicios que nós temos nas 328 aldeas. Búsqueme un solo e verá que o seguinte está anos luz. Hai un montón de concellos, máis de 200 concellos en Galicia, que non teñen prácticamente un solo metro de alcantarillado no rural. Non é o noso caso. Por lo tanto, se quere comparar, comparámonos. Nos aceptamos nos aceptamos calquer tipo de comparación. Faltaría máis. Pero creo que se algo fixemos máis ou menos ben é que estamos dándolle un servicio rural que en Galicia non todos teñen. E o da fibra óptica para nós considerámoslo definitivo. Nós estamos lle dando ás compañías que veñen por aquí todo tipo de facilidades, todo tipo de facilidades. Os que queren desplegar aquí fibra óptica non teñen ningún problema. O que pasa é que como isto, como o exército Pancho Villa, porque temos un goberno irresponsable, é un goberno que xa digo, que non controla nada o que ten entre maus, estamos vendo, por exemplo, que hai aldeas que 3 compañías están metendo fibra óptica e noutras ninguna. Por que? Porque este é o exército Pancho Villa. Eran todos generales e non había un que mandara sobre os outros. Ese é o que está pasando co goberno central. Así que, por favor, nós o que queremos é que en vez de ter, por exemplo, 3 compañías operando nunha parroquia aquí de Lalín, que haxa unha que polo menos, máis ou menos, arreglámonos, e as outras que poñan onde non hai cobertura. Que nos poñan cobertura en Ramil, que nos poñan cobertura na iglesia de Filgueira, que nos poñan cobertura en todas as áreas que hai déficit, como é a zona de Palmou, é unha parte de Bermés, que nos poñan cobertura onde non a hai. Non que nos metan unhas compañías que lle dan libertad e cada unha despliega. Outro día vía por a cuarta compañía que está subindo fibra óptica pola carretera de Cruces. Pero resulta que me di Pepe Iglesias que en Sello, salvo a reta, non hai cobertura. Entón, é un cachondeo. 4 empresas. Entón, oiga, pois mira, reparten o xogo e diga, pois eu vou avalado e máis a tal sitio e eu vou a outro lado, que sería o correcto. Porque ahora mesmo, nunha parroquia tan cercana a Leín como é Sello, se queres poñer cobertura, salvo na reta, non hai cobertura para poder enganchar fibra óptica. Eso sí, aquí pola zona de baixo de Filgueira, aí xa meteron a Batel, está metendo ahora a Batel, meteu Movistar, meteu Vodafone e meteu outra máis, Rede Aberta. 4 compañías. Entran aí polo espiño 4 compañías. Sin pedilas, non pensedes que xa que os pedimos, non. Non nos o que pedimos é que haya cobertura, pero unha vez que hai, bueno, pois resulta que agora, onde nos queremos que haxa, pois non, aí vamos mirar a ver por que tal, porque non é rentable. Non é moi rentable, e é rentable metela en unha zona que xa hai 3 compañías no rural. Non ten lógica ninguna. Entón, a ver, nós o que queremos é que haxa un pouco de orden. E os cartos que dá o Ministerio ás compañías para facer o despliegue, que poña un orden e que diga, oye, vamos repartir o xogo aquí, vamos repartir o xogo e vamos mirar de que cada un lle toque a parte que lle toque. E con eso tiríamos, mire, ahora mesmo que as duplicidades que hai en Lalín chegaría para que o último fogar de Lalín tivera fibra óptica. Pero hai casas no rural que poden enganchar con 3 compañías distintas. Con 3. E iso non é o que queremos nós. Queremos que se poida enganchar con unha. Que despois a maiores quera ver 2 ou 3, perfecto, ningún problema. Pero antes de que haxa 3 nunha aldea, imagínate, pois, en Vilar de Filgueira van poder enganchar con 3 compañías distintas. Pero ali, un metro máis adiante, no Burgo, xa non poden enganchar con ninguna. Hombre, repartamos un pouco o xogo, que eso non o decidimos nós. Nós o que lle dixemos ás compañías que están operando, e por eso vamos un pouco máis diante cos outros, e eso non é mérito, é simplemente traballar no asunto, e xémoslle, señores, ustedes están desplegando aquí Rede, teñen todas as facilidades para que vayan onde nos fai falta, onde non hai cobertura. Ás veces poñenos algún problema
para levar a línea. Arreglamos bolo nós. Se ti estás indo para unha aldea, dixemos ya a empresa, ti estás indo para unha aldea, hai problema de paso, arreglado o Concello, que non é o noso competencia. Pero estamos dispostos a facelo. Porque sabemos que ás veces hai xente que pide a fibra e logo poñe un posto no eido ao pé do cierre que non lle molesta nada e pon pejas. Sabémolo. Pero nos podemos negociar dicindo, oiga, ti queres fibra óptica, que queres? Tocar na misa, estar repenicando a máis oíndo a misa ao mesmo tempo, non das. O campanero está fora. E iso podémoslo negociar nós. E ofrecémonos. E démonos as gracias. Por iso, aquí as compañías, en vez de poñerlle pegas como fan noutros sitios, nos villa aberta. Home, fastidianos algunha que tuvemos que chamarlle a atención porque algún meteu no seu poste na V da cuneta. E cando vas ca motoniveladora para limpar as cunetas, pejache ali o chirme. Oiga, é que o señor non o deixaba poñer por dentro. Aí negociamos nós. Eu non digo que metan na V da cuneta, pero pegada á cuneta si a poden meter. Ali xa non estorba tanto. Por lo tanto, nós estamos dando todo tipo de facilidades. E démoslas a Movistar, démoslas a Rede Aberta e démoslas a todos os que fararon con a Batel. Todas. Démoslle todo tipo de facilidades. Así que neso non poden dicir que nós non colaboramos como o mellor Concello de Galicia. Dito por eles, non temos ese trato en todos os concellos de Galicia. Donde chegan por ali, non, usted pide a licencia, pois aí diremos un ten que poñer os postos. Nós, o que queremos é a caixa fibra. Entón, o poste se ten que ir a 1 metro da cuneta e sabemos que a 1 metro non xo deixan poñer, deixámoslle poñer ao pé. Por lo tanto, o problema, Alba, é que os datos que che mandan, como moitas cousas do teu partido, non son exactos. Son mentira. E iso pódese demostrar. E cando queira escollemos ese magnífico mapa que elaborou o Ministerio, ímonos a unha aldea e pedimos enganche ali, a ver o que che contesta. Entón comprobarás que os datos que che mandaron que son falsos. Non porque os queiran fazer falsos, é que non teñen rigor. E por iso o ministro dice ali en público que Lugo ten o 99% de cobertura, cando debe haber 1/3 de toda a provincia de Lugo sin cobertura. Polo menos. El di que ten un 99, é que des tan pancho. E iso pódese demostrar. Ben, vamos a votalo. Moitas gracias por votar a favor. O que queremos é que teñemos fibra óptica en todas as 328 aldeas de Lalín. Non te preocupes que dache tempo de ir á confirmación. Nada, dache tempo de ir á confirmación. Ti cando teñes que ausentarte non hai problema ningún, faltaría máis. Estamos votando, non me sale aquí, sale Xeiza, xa. Sí. Pois a min aquí non me sale. Bueno. Ben. Pero pon aí. A ver, votos totais 21, pero como 21? A favor da 19, 21 non que non están, que Abelino non está. Vale. Votos totais. 19 votos emitidos, Mailo de Cuiña 20, a favor por unanimidade, apróbase por unanimidade. Imos ca moción do Grupo Municipal do Compromiso para a creación dunha feira de deporte local. Quen lle dou a palabra? A Medela. Miguel Medela ten a palabra. Bueno, bons días a todos e a todas. Pois, desde o Compromiso por Lalín presentamos esta moción porque creemos que daría a conocer todo o deporte que se practica no noso Concello e axudaría aos clubes e ao deporte base e ao asociacionismo. Espera, Miguel, é que o trebello este vai mal, Disculpa. A ver, ahora. Volve a empezar. Ahora. Sí. Bueno, pois, como decía, desde o Compromiso por Lalín presentamos esta moción porque creemos que daría a conocer todo o deporte que se practica no noso Concello e axudaría tamén aos clubes e ao deporte base e ao asociacionismo deportivo. Representa un dos piares fundamentais da vida social, educativa, saudable do noso Concello.
Lalín conta con un importante tecido deportivo conformado por clubes de diferentes disciplinas que realizan un labor imprescindible na formación da mocidade, na promoción de hábitos de vida saludables e na dinamización social do municipio. Porén, moitas veces a cidadanía descoñece a ampla oferta deportiva existente, especialmente ao comezo de cada tempada, momento no que as familias buscan actividades para os seus fillos e fillas e os clubes precisan captar novos deportistas, socios e colaboradores. A organización dunha feira do deporte local permitiría crear un espacio de encontro entre os clubes, deportistas, patrocinadores e veciñanza, favorecendo a visibilidade das entidades deportivas locais e facilitando a incorporación de novos participantes a distintas disciplinas. Así mesmo, esta iniciativa serviría como escaparate para os patrocinadores locais que colaboran co deporte base, contribuindo tamén á dinamización económica e social do municipio. Ademais, podería incluir actos de presentación oficial dos equipos de base e de cada clube, fortalecendo o sentimento de pertenencia e recoñecemento ao traballo realizado durante toda a tempada. E por todo isto, expoñemos instar ao Goberno Municipal a organizar anualmente unha feira do deporte en Lalín coincidindo co inicio da temporada deportiva. 2. Que nesta feira participen todos os clubes e entidades deportivas locais que así desexen, dispoñendo dun espazo propio para dar a coñecer a súa actividade, catar novos socios e deportistas, así como informar sobre os horarios, categorías e funcionamento. Que o evento inclúa espacios para a promoción dos patrocinadores e empresas colaboradores do deporte local. Que dentro da programación da feira se contemple a presentación oficial dos distintos equipos de base dos clubes participantes. Que o Concello habilite actividades complementarias durante a xornada, como exhibicións deportivas, obradoiros, xogos participativos e encontros coa cidadanía. 6. Que se procure a colaboración das asociacións deportivas, centros educativos e tecido empresarial local para consolidar esta iniciativa como unha cita anual e referencia en Lalín. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para Teresa Varela, ten a palabra. Nada, estar de acordo con esta moción porque sirve para aflorar moitas veces o que é invisible, que é que Lalín ten un tecido deportivo de base e de outras categorías que debe suliñarse e poñerse en valor. Facer isto vai servir de escaparate tanto para clubs como para captar novos socios, como para captar patrocinadores, tamén para que os nenos e os pais acudan e miren alternativas de actividades extraescolares e tamén vai servir para ser un escaparate dos clubs, de todo o que acadaron no anterior ano e todo o demais. É dicir, non só tamén reforzar todo o acadado polos nosos clubs e suliñalo. Eses clubs, como todo, necesitan patrocinadores. Tamén facer isto fai que se poña en evidencia os patrocinadores dos distintos clubs e pode servir tamén para que outros acudan a esta chamada e de escaparate como premio aos que o fan de xeito habitual. Isto é algo moi viable de levar a cabo porque só implica traballo da Concellería de Deportes en consonancia cos clubs. O custo é mínimo porque os stands moitas veces xa os hai para outros eventos, entón simplemente aproveitalos, co cual é fácil de facer. Sí que me sorprendeu ver onte na prensa que a Concelleira de Cultura anuncia a Gala do Deporte para este mes de junio. Sí. Vale, entonces que se anuncie esta gala, pois onte, cando ven esta moción a pleno, sí que me sorprendeu. E canto a anterior gala foi en junio do ano 2022. Entonces fai 4 anos. É dicir, un ano antes da anterior campaña. Volvemos a estar no mismo encuadre temporal. Nada máis. Moitas grazas. Gracias a vostede. Turno para o Bloque Nacionalista. Carbón, ten a palabra. Sí, bo día a todos e a todas. Ben, o BNG vai estar sempre a favor de calquera iniciativa que este o que busque promover o deporte base e o asociacionismo deportivo nun concello como o noso, onde
onde hai tan disparidade de prácticas deportivas, con tantos nenos e nenas practicando deporte, creemos que unha feira pode contribuir a sumar para que máis nenos e nenas practiquen deporte. Queremos darlle os parabéns tamén ao Goberno Municipal por atender unha demanda do BNG, como era recuperar a gala do cocido, a gala do cocido, a gala do deporte. Non, a gala do cocido non é demanda do BNG, está claro. Supoño que neste sentido tivo moito que ver Pincho, e por eso damos os parabéns tamén a él. E como dicía a compañeira Tere, non creo que sexa casualidade que a última fai 4 anos. Ben, pois iso, anunciar simplemente o voto a favor do BNG, pois iso, a calquera iniciativa que este a prol do deporte en xeral e do deporte en base en particular, e tamén, pois, incitar ao Goberno a que poña en práctica as axudas directas ao deporte como pedía o BNG, como son axudas, como pode ser o transporte, que soe ser un gasto moi importante para os clubes. Nada máis. Gracias, Carbón. Turno para Soe. Ten a palabra Mario López. Ben, bo día a todos, moitas grazas. Concordo ao 100% cas intervencións dos tres grupos. Nos, evidentemente, imos apoiar esta moción porque entendemos que todo que sexa apoiar o deporte base pois é bo para os veciños e veciñas de Lalín e para o futuro do noso concello. Lalín pode presumir, e con razón, de ser unha enorme vila de gran tradición deportiva. Falamos de máis dunha vintena de modalidades deportivas distintas, con escolas de base que traballan día a día con centos de nenas e nenas. Temos balonmán, fútbol, baloncesto, atletismo, ciclismo, natación, artes marciais. Podría dicir hasta 27, creo. Son moitas outras disciplinas que merecen o mesmo respeto e recoñecemento. E, ademais, detrás de cada escola deportiva, pois, hai familias implicadas, hai adestradoras, dedican un tempo de maneira altruísta, os clubs que fan un enorme esforzo organizativo, e, sobre todo, rapaces e rapazas que aprenden algo moito máis importante que gañar ou perder, porque o deporte non só é competición, é saúde, é disciplina, é compañerismo, é aprender a competir sempre con deportividade e respeto aos demais. Por iso, consideramos positiva esta proposta de Feira do Deporte en Lalín. Sería unha magnífica oportunidade para dar visibilidade a todas as modalidades deportivas. Concordo con a intervención de Miguel, do Grupo de Compromiso, que dicía que esta Feira do Deporte tamén pode servir para implicar o tecido empresarial da nosa vila. Efectivamente, Lalín conta con empresas comprometidas coa sociedade e creemos que esta iniciativa pode abrir novas colaboracións e patrocinios. Ben, ademais, pensamos que chegou o momento de recuperar iniciativas que no seu día foron un éxito, que contribuían a poñer en valor o enorme potencial deportivo en Lalín. Falamos, como non, da Gala do Deporte, onde este goberno anunciaba a celebración da Gala do Deporte para o vindeiro 12 de xuño, como ben decía a compañeira Teresa. Parécenos ben que se recupere, estamos a favor, pero tamén hai que lembrar que a última Gala do Deporte se celebrou en xuño do 2022. Eu lembro porque participei en ela como creo que foi o último acto meu como presidente do Club Balonmano Lalín. Xusto antes das eleccións, o sea, un ano antes das eleccións municipais. Agora, despois de 4 anos, volven facela. Volven a anunciar outra vez, xusto un ano despois das eleccións municipais. Moita casualidade. Bueno, as bases poñen que a Gala de Deporte Lalín se celebre cada 2 anos, pero tampouco cumple. Non hai eleccións cada 2 anos, evidentemente. Eu pedirías que cambiaran as bases, e que a Gala... Perdón? Non teño. Acabou xo o tempo, pero tes máis. Un minutiño máis, por favor. O que vostedes fan é utilizar o deporte como escaparate político. Priorizan os votos antes que o deporte. Na última gala anunciaban a bombo prato proxectos como as pistas de atletismo. Onde están? Tamén prometeu en 19 unha Axencia Municipal do Deporte. En que quedou? A mí isto da Axencia Municipal do Deporte lembra-me tamén aquela fundación do deporte que tiñamos.
que podía funcionar mellor. Pero a Axencia Municipal do Deporte estamos a favor, como non? Pero claro, é outro titular máis, non se chegou a facer. Prometeron a reforma do Manuel Ángel Cortizo, 2 campos de fútbol máis, un novo campo de tiro e tantas outras actuacións que nunca chegaron. Se antes lle custou colocar un simple marcador. Bueno, ao final colocaron 2. Hai que prometer menos e facer máis. O deporte en Lalín merece feitos e non mítines políticos disfrazados de gala. Insisto, priorizan os votos antes que o deporte. E remato xa. Por iso, hoxe non só apoiamos esta moción, hoxe facemos tamén un chamamento ao Goberno municipal para que sexa ambicioso, se presumimos e facemos ben da enorme riqueza deportiva que temos, entón tamén debemos facer un esforzo maior para coidala, promovela e fortalecela. Nada máis, moitas gracias e gracias polo tempo isto tamén. Gracias. Turno... A Rafa. No, pero faltamos nós. Falta. Non le dé a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. Dende o Goberno queremos vos anunciar o voto a favor á proposta da Feira do Deporte Local, porque creemos que todo apoio ao deporte base, aos clubes e ás asociacións deportivas é positivo para Lalín. Como saben, levala a cabo requer unha organización e planificación, por iso neste momento non vos podemos dicir a data exacta na que se vai a facer a primeira edición, pero sí que se levará a cabo porque o obxectivo, por suposto, é seguir acercando mediante unha xornada interactiva os 4 piares fundamentais, que neste caso serían as familias, como falastes, os posibles patrocinadores, as entidades deportivas, pero tamén, sobre todo, os nenos e nenas, para que se vayan, os que non fan deporte, para que se vayan achegando debido ás altas posibilidades que teñen, e así que o deporte sea un estilo de vida saudable na súa vida. En Lalín o tecido deportivo xoga un papel crucial e reflexo disto é a Gala do Deporte que terá lugar o 12 de xuño, como xa comentastes, e onde se recoñecerán valores ligados estreitamente á actividade deportiva que son o traballo, o esforzo, o compañerismo e a colaboración. Neste caso, a Gala do Deporte precisamente vai ser cada 2 anos para que non coincida, se fora anual, o ano que ven sería en ano electoral, entón por iso se vai facer cada 2 anos. E nada máis, agora quero aproveitar tamén para darlle as gracias a todo o traballo diario que fan tanto as directivas como as familias, adestradores, porque sin eles sería imposible manter vivo o que é o deporte local. Gracias. Gracias, Noelia. Turno para Cuiña. Ten a palabra. Rafa, tes a palabra. Non se xoi. Debes ter conectado aí... Ahora sí. Por partes, primeiro decir que a mí se me comunicou por parte do Departamento de Deportes do Concello hai meses a celebración da Gala do Deporte. É unha das cousas, das ventaxas que temos os que estamos de la nosa vida laboral, temos un esforzo por estar todos os días, por lo menos a atender vecinos no Concello e estar a primeira hora. A mí se me comunicou, parece ben, sei, constame, porque incluso comparto
Moitas gracias. Pois, bueno, eu creo que estamos todos de acordo, polo tanto, non necesita máis explicacións. O que acaba de decir agora o señor Cuña creo que está meridianamente claro. No seu momento fixemos unha gala de deporte que xa nos parecía excesivo facela cada ano, polo tanto, a nosa idea era facela cada 2 anos e despois, pois, pasou o que pasou, que as cousas van quedando, pero está claro que nós tiñamos intención de facer esta festa do deporte e eu entendo que vostedes queiran aproveitar para criticarnos, pero, como facía Mario, pero nun concello con tantas dotacións deportivas como a nosa, eu tamén volvolles a decir o mismo que lle digo os alcantarillados. Non nos temos en todos os sitios, é certo. Pero búsqueme un que teña máis. Non o hai. Co deporte digo yo mismo, que concello ten, e ti sábelo de primeira mão, tantas disciplinas deportivas como ten Lalín? Eu creo que non hai ningún da nosa categoría. Non hai ningún de 20.000 habitantes que teña, porque temos unha boa escola de fútbol, unha boa escola de balonmán, unha boa escola de rugby, unha boa escola de atletismo, agora de baloncesto que está repuntando aí. Quere dicir que... Reconcho. Quere dicir que en deporte Lalín movémonos bastante ben. Por tanto, fazer unha festa é caída e por iso estamos de acordo ca moción, pero a nosa intención tamén iba xusto nese mesmo camiño. Así que, sin máis, pasamos a votalo, a ver se vai isto neste golpe. Votamos. Rafa, obviamente, vota a favor. Son 20 votos emitidos, 19 presenciales, un telemático, apróbase por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, que é a moción do Grupo Municipal PSOE para cumprimento, actualización e impulso da Ordenanza Municipal de Normalización Lingüística. Quen lle dou a palabra? Alba, tes a palabra. Bueno, a ver, festexamos fai pouco máis duns días o Día das Letras Galegas e decidimos, pois, que... Espera un segundo, Alba, espera un segundo. Disculpe. Buzón de voz. Biz. Biz. Ahora. Non vai aquí o tempo. Pero cal é o problema? Non vai o contabilizador do tempo. Pois terei que miralo eu no meu móvil. Tranquila que non che vou contar mentira. Non, vou ser moi rápida, ademais, é que non... Bueno, mira, iso das arreglado. Alba, te la palabra. O micro sí, non? Vale. Bueno, nada, dicía que festexamos fai poucos días o Día das Letras Galegas e, bueno, pois decidimos un pouco aproveitar estas datas tamén para meter unha moción neste senso que vai co mellor dos ánimos e que o que procuramos con isto é que saia adiante por consenso e por unanimidade. Bueno, creo que dende as administracións públicas pois tamén temos unha responsabilidade institucional, ademais dun compromiso coa nosa lingua. Eu creo que temos que poñer en valor Día das Letras Galegas ou a Semana das Letras Galegas e isto é o que propoñemos aquí. Hai que dicir que o noso idioma, ademais de ser unha ferramenta de comunicación que é evidente, é parte da nosa cultura, é parte da nosa forma de ser e parte da nosa maneira de ver a vida, de quen somos, de como somos e da nosa identidade. E eu creo que aquí tamén ten moito que ver un concello que teña un papel activo tanto na defensa do uso do galego como na promoción do uso do galego. É certo que aquí temos unha ordenanza que data do ano 2015 e eu creo que é o momento de actualizala un pouco e de chegala aos novos tempos e de ampliala nalgúnas cuestións. Dende o ano 2015 é certo que cambiou moito a maneira de comunicarnos, entraron as redes sociais moito máis do que xa estaban naquela época, temos comunicación digital, novas dinámicas sociais, etc. E creo que isto hai que telo en conta nunha ordenanza que data de fai 11 anos.
E, ademais, a mí, como galegofalante, e no noso grupo, que somos galegofalantes todos, dame bastante mágoa ver os datos do uso do galego. Si é certo que en Lalín os datos non son dos peores e vamos aguantando aí o tirón, pero sí que son bastante preocupantes no que é na mocidade e no que é na cativada. Entón, a mí preocupa bastante que deixen de falar a nosa lingua e que vai isto a peor a pasos axigantados. Simplemente creo que como institución deberíamos dar exemplo e intentar influir na medida do posible en que isto non sexa así. Co que traemos hoxe aquí, non buscamos confrontación, non buscamos imposición, non buscamos nada disto, senón o que buscamos é consenso, buscamos mellorar no uso do galego, con medidas, eu creo que bastante razonables, constructivas, e o custo é ridículo, non? Sería algo así, revisar as webs, revisar a sinalización, que moitas veces en espazos públicos como Concello, Lalín Arena, a biblioteca, etc., os avisos están escritos en castelán, recuperar tamén o servizo de normalización lingüística que sí aparece na actual ordenanza pero que non funciona, e despois facer campañas entre mocidade, entre a cativada, cultura, comercio, deporte, tecido asociativo, etc. En definitiva, é facer un pouco que o galego se vexa útil, se vexa cotidiano, que se utilice e que se vexa tamén como un idioma moderno. Eu creo que son cousas sinxelas, pero ao mesmo tempo que son cousas moi importantes para o futuro do galego e para o futuro do noso Concello. Gracias, Alba. Turno para Teresa Varela, ten a palabra. Nada, concordo totalmente que a nosa lingua identifícanos como pobo e aquí temos a sorte de que no rural se sigue falando e hai moitos grupos nos que sí que sigue falando. Si ben é certo que moitas veces nas familias sorpréndenos escoitar como entre eles se falan en castelán e dirixense a ti en galego. E iso é moi habitual no noso pobo. Estaba en actualizar unha ordenanza que foi aprobada en decembro do 2015 e publicada no ano 2016, porque en aquel momento a ordenanza falaba de programas informáticos. Desde ese momento, houve un distinto xeito de comunicarnos. Hoxe é moito máis habitual o uso das redes sociais, a sede electrónica puxose en funcionamento. Entonces, actualizar todo isto, actualizar tamén todo o que son os cartéis informativos ao galego tamén está ben. É ben certo que aprobar esta moción implica non só facer un post nas redes sociais o 17 de maio en prol de falar o galego, implica tamén unha dotación económica e orzamentaria, porque xa nesta ordenanza se falaba de contratar persoal técnico e ti o pides para o servicio, pero iso xa estaba aí e nunca foi o momento. Entonces, de cara a futuras orzamentos, que isto se teña en conta de cara a futuras contratacións ou mesmo que a xente que ven da Diputación que se dote este servicio. Nada máis, grazas. Gracias, Tere. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, para Carbón. Manuel Carbón ten a palabra. Ben, como non pode ser de outra maneira, o BNG de Lalín vai estar a favor de calquera moción ou proposta de difusión de todo o que é o idioma galego e a cultura de defensa e promoción e uso da nosa lingua. Pero tamén quero aproveitar este altavoz que teño no Concello de Lalín para recriminarlle a outras administracións o desprezo ao noso idioma. Eu que vivín durante moitos anos, xa non só con gobernos do Partido Popular, tamén con gobernos do Partido Socialista, noutras institucións como a Diputación de Pontevedra ou a Xunta de Galicia, onde se promoven actividades para nenos, onde se desprecia o uso do galego, onde se promoven actividades bilingües, onde os idiomas son o castelán ou o inglés, e onde se reducen actividades ao galego a un día especial durante o verán. Pois iso, o BNG vai estar a favor desta iniciativa. Instamos tamén ao Concello a que premia o uso da nosa lingua en publicacións tanto literarias como xornalísticas como audiovisuais. Nada máis, iso, vamos a votar a favor desta moción. Gracias, Carbón. Turno para compromiso para Rafa. Rafa, te da a palabra. Totalmente no solo
Gracias. Turno para Begoña, a concelleira de Cultura e Educación. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. A verdade é que me sorprende que presenten esta moción nun tipo de concello como é Lalín, con un grupo de goberno maioritariamente galego-falantes desde que nacemos e practicamos, casi nos costa, eu polo menos falo na propia persoa, ata falar castelán, casi o temos que pensar. Lalín é un concello que leva anos demostrando con feitos e non son con discursos, e o seu compromiso coa lingua galega, e o facemos en todo o que facemos. Está presente na administración municipal, está presente na comunicación institucional, en todas as cartelerías, ou a mellor pode haber algunha que se nos pode pasar, pero é que prácticamente todas as cartelerías están en galego, na cultura popular, na vida diaria do concello. Expresámonos en galego continuamente, nos nosos plenos, nos nosos actos, en absolutamente todo. Por tanto, é unha cousa que a verdad que me sorprende que o PSOE que nos traiga hoxe aquí esta moción, e non somente nun post, Teresa, como vostede decía, nas letras galegas, porque, como sabedes, non nos limitamos solamente a eso. Empregamos o castelán, como dicía, exclusivamente naqueles momentos que ou non nos entenden, ou como pode ser na páxina web, que vostedes o poñen na súa moción, que critican tamén o uso do castelán na páxina web. Nos creo que a nivel de turismo, o Concello de Lalín, queremos ir un pouco máis alá das nosas fronteiras, non queremos limitarnos solamente a un turismo autonómico, senón ir un poquinho máis alá, e para iso necesitamos ter unha páxina web onde todo o mundo que ven ao noso concello nos poida entender. Resulta curioso que queiran dar lección sobre a defensa do galego, e sobre todo o PSOE, porque ademais os concellos gobernados por o PSOE maioritariamente son os que menos exemplo dan en esta materia. Falamos de Vigo, falamos de Pontevedra, falamos da Coruña, falamos de Vilagarcía, do Grove, que o fan absolutamente todo en castelán, absolutamente todo. As súas páxinas web, os seus posts, os seus discursos, os seus plenos, dirixense aos veciños en castelán, é dicir que claramente dominan o castelán na súa comunicación institucional, nas súas redes sociais, e, bueno, a defensa da lingua, como dicía moi ben, non se mide polas mocións que se presentan nin polos titulares, senón polo uso real e diario que se fai dela. Por tanto, como dicían, fala de meniños, fala de galego. Esa é unha das frases que temos que dar exemplo todos, falando nós, falando aos nosos fillos, falando ás nosas familias, aos nosos avós, nas escolas, na nosa vida diaria. Aí é como se fai unha moción conforme debido no noso día a día. A verdade evidente é que un neno falará galego con naturalidade se o escoita e se o vive na casa. E a transmisión da lingua, como dicía, comeza nas familias. Ningunha campaña política vai sustituir o exemplo diario dos pais, nin dos avós, nin no entorno máis próximo. Podes botar un poquinho máis de tempo? Sí, sí. E non quero deixar escapar esta oportunidade, porque vostedes critican a diario tamén os erros ortográficos, e así o poñen tamén na súa moción. E sí, hai moitas cousas que corrixir e demais, pero se estamos continuamente corrixindo a xente de como fala, de como non fala, ao final terminan casi desprezando o que é o seu idioma, non se sinten cómodos, ao mellor falando, e eu creo que o ideal é que os deixen falar, sin estar continuamente poñendo a bandeira do idioma sobre a mesa, tanto o PSOE neste caso como o BNG, que sempre utiliza como arma política, e que se limiten simplemente a deixar que a xente use o idioma, e que nós como concello nos sobra, e creo que estamos a anos luz de outros concellos, como digo, gobernados por vostedes, con respecto ao tema da lingua. Por suposto que temos moitas cousas que mellorar, e así o faremos, seguiremos traballando e mellorando naquelas carencias que poidamos ter, pero sempre á marxe de facelo como arma política, farémoslo dunha forma discreta, empregando o idioma na nosa vida diaria e na nosa parte institucional, como nos toca neste lado como políticos. E por todo isto, vamos a anunciar que, lóxicamente, nesta moción vamos a votarlles en contra, e lles pido, e lles aconsello que esta moción que lles pasen aos concellos gobernados por vostedes, que seguramente que teñen moito que aprender en esta materia. Moitas gracias. Turno para Alba Forno. Bueno, Begoña vennos a dicir como que en Lalín vai todo rodado, aquí falamos todo galego, vamos falar todos galego,
é que o grupo de goberno é galegofalante, pero é que o problema é que isto non vai do grupo de goberno, que non todo o mundo xira en torno a vostedes. Isto vai do que acontece no Concello de Lalín e isto vai do que pode acontecer no futuro. Que os datos están aí, Begoña, que non os estou inventando eu, que cada vez hai menos nenos que falen galego e menos mozos que falen galego. Eu non estou falando de impoñerlle a ninguén, nin que redacte ortográficamente perfecto, nin que fale un galego perfecto. Falo de vostedes como institución, porque son unha institución, non son o Partido Popular. Isto non vai de, como dixo antes, unha campaña política. Isto vai de que vostedes están gobernando e vostedes son a institución. Entón, dende a institución, pois dar un pouquiño de exemplo. Creo que non é nada complexo. Tamén nos ven a dicir un pouco na súa intervención que vostedes están de acordo co uso do galego, con fomentar o galego, con todo isto, que basicamente é o que pedimos, que non é máis, con cousas moi sinxelas ademais, pero que van votar en contra porque presenta o Partido Socialista e que se iso que lle mandemos a outros concellos. Mire, eu son concelleira en Lalín, é bastante me teño con ocuparme de Lalín. Solo me faltaba ter que ir a Pontevedra, a Coruño, non sei cales mencionou, a dicirlle o que teñen que facer. E, ademais, mencionou Pontevedra. Pontevedra non será exemplo do uso do castelán nas súas comunicacións. Non o creo. Dubido bastante. Igual aí tamén meteu a zoca. E o que dicía é que os datos van no sentido contrario ao que vostede di. Falaba da páxina de turismo que está en castelán, pero é que vostede, vamos a ver, a páxina de transparencia do Concello de Lalín non é que este nin en castelán nin en galego, porque ten unha mezcla dos dous. Porque pon concejales e despois pon membros do goberno, mezcla os dous idiomas. Eu digo de corrixir ese tipo de cousas, que non é tan difícil, que non é tan complicado. As páxinas, evidentemente, que están en galego e logo se lle pode dar a opción de poñela en castelán, a min pareceme perfecto. E se se pudera poñer en inglés e en alemán, pois tamén. Pero eu creo que as páxinas da institución que deberían estar, se están en galego, nun galego correcto, porque somos unha institución e debemos dar exemplo. E se non, que, pois, claro, non me pode vir a decir aquí que é para fomentar o turismo. Para fomentar o turismo, pois, poñámoslo nas dúas linguas e poñámoslo ben. E nada, o que viña a decir, pois, é iso, que necesitamos fomentar o galego para, bueno, pois, un pouco retrasar que isto se este abandonando dunha maneira tan evidente, como din os datos, insisto, non como digo eu, e, ademais, pois, sendo a nosa, e como é vostede galego falante e me entende, e o galego pois, tamén é o seu idioma, no que educa o seu fillo, pois darlle un pulo dende o Concello que para iso estamos. E creo que non custa nada, ademais. Moitas grazas. A verdade é que... Sí? Sí? Sí, dígame. Grazas. Lamento non poder aceptarlle a súa petición e non vamos a reconsiderar o voto por unha cuestión de principios. Se houbera alguén nesta corporación que non pode presentar esa moción, que non debería presentar esa moción, eu soy. Ustedes, a verdade é que dá a sensación de que perderon un pouco o norte. Eu creo que o PSOE falle falta ter unha brúxula. Ahora hai nes destas teléfono, hai unha aplicación e xa lle marcan o norte perfectamente. Que o PSOE presente esta moción é de xulgado de guardia. Pero se vostedes son os únicos detractores do galego, pero se as cidades todas, as que gobernan vostedes, pero sobre todo Vigo e Coruña, son fomentadores de precisamente do contrario do que din aquí. Entón, a ver, un pouquiño de respeto, é como se eu presento unha moción, home, eu non digo eu, pero é como se presentas unha moción xusto do contrario do que faz. Mire, eu xa o teño dito máis veces, e non se enfaden. A ver, pero non se enfaden, porque, as cousas teñen que ter unha certa lógica. É dicir,
Eu non sería creíble presentando aquí unha moción por non sei que de extraterrestres. Non sería creíble. Vostedes, eu xa dixen máis veces que eu respetos como partido político, pero a min pareceme máis ben unha franquicia de poder. Vostedes queren estar no poder a calquer precio. E di Alba, é que eu teño que mirar polo meu. Oiga, ti perteneces a un partido político, ti estás aquí cunhas siglas, non te equivoques, ti eres do PSOE, como eu son do PP. Por lo tanto, eu teño que me ocupar do meu. Home, non sei, pero se eu presento unha moción aquí para pedir que España rompa en 20 anacos, non sería moi coherente co que di o meu partido, ande a que eu presentara en Lalín. Entón, mire, vostedes teñen que facerse mirar. Teñen que facerse mirar. Teñen que facerse mirar porque, mire, só Vigo e Coruña o dano que lle fan ao galego é de traca. E aquí hai dous partidos en Galicia, hai tres partidos fundamentalmente, hai 4, pero no arco parlamentario galego, os tres importantes, que son PP, Bloque e PSOE, hai dous que son do país, que son galegos, que é o Bloque e o PP. Ustedes son un chiste de galeguismo, porque vostedes non creen en nada que non sea poder estar no sillón a calquer precio. Vostedes dalle igual o alfa co omega, vostedes dalles exactamente igual. Entón, oye, poñédernolo como se vulgarmente a huevo. Esta moción sodes os único partido deste concello, deste hemiciclo, ou como se queira chamar, que non debería presentar esta moción, porque sodes os menos indicados, porque non sodes creíbles. Eu non digo que ti non creas no que dis, no galego e tal, pero o teu partido, que é ao que perteneces ti, terías entón que irte dele, porque vos sodes unha franquicia de poder, vos do país non sodes do país, porque vos importavos un pimiento o sentido galeguista, o teu partido mexa absolutamente por todo o que teña que ver co galeguismo, absolutamente por todo, e nunca o defendeu ni o defenderá, e máis, ten a gala facer o contrario, Alba. E ti desde Lalín, desde o kilómetro cero, cando teñas a reinos de partido, pon a parir a eses gerifaltes que tedes aí en riba, e dillo o señor Caballero, que sabe falar perfectamente o galego, que fale galego de vez en cando, home, ainda polo menos o día das letras galegas, eu que sei, un xesto mínimo. Entón, faite ver, porque eu digo unha cousa, cando hai reinos do meu partido, o que eu opino internamente. E ás veces temos algunha tarapuxa importante, porque eu digo o que penso. Así que vostede, esta moción que presenta aquí, pois, fágalle a chegar, como dice Begoña, aos seus correligionarios da lá arriba a ver se opinan o mesmo, porque sabe unha cousa, me temo que non lle van facer moito caso. Así que, a ver, mira que non hai campo para presentar mocións, tedes campo e campo e campo e campo. Aquí, desde calquer historia que poida pasar en Lalín, pasando por todo o que ten que ver con un montón de cousas, pero precisamente no galeguismo o único partido de Galicia que non cree en Galicia ni no galeguismo presenta unha moción para fomentar o galeguismo. Bueno, pois o meu can pillou unha mosca. En fin, vamos a votala, votámoslle en contra por a súa incongruencia, non porque teñamos nada contra os tres concelleiros que estades aquí, que somos todos, temos unha forma de pensar razonablemente parecida, polo tanto, nada que ver. Ahora, o teu partido, se che mandou, se esa moción aparístedes vós, é un desacierto, porque é unha provocación. E se che mandaron do partido, entón xa kafkiano. Espero que non che mandaran do partido. Ben, gracias pola moción, pero vamos a votar en contra. Falta a mí un voto, non sei que me falta de vos. Ahora, votos emitidos 19, máis o de Rafa 20, a favor 9 de toda a oposición, en contra 11 do Grupo Popular, queda rexeitada, e imos ca moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar a Consellería de Educación que repoña aos coidadores nos CIP de Vilatuxa e Cercio e que realice un estudio das necesidades do número de especialistas e seguidores para estes centros. Ten a palabra Carbón ou ti? Mari Fernández ten a palabra.
Bueno, pois hoxe traemos a este pleno unha moción que fala da realidade que están vivindo familias de Vilatuxa e Cercio. Familias que levan meses reclamando algo tan básico como que os seus fillos e fillas poidan estar na escola pública con atención e cuidados dignos. Estamos falando de nenas e nenos con necesidades educativas especiais aos que a Xunta lles está faltando. Está lles faltando porque retirou ou compartiu persoal esencial entre centros, deixándose recursos suficientes ao CEIP, Vicente Arias de la Maza e Varela Buxán. As familias están desesperadas, o profesorado sobrecargado, as direccións dos centros levan meses advertindo desta situación insostible e, mentres tanto, a Consellería segue sen dar solucións reais. Non é normal que os pais e nais teñan medo cada mañá de recibir unha chamada do colexio porque non hai persoal suficiente para atender aos seus fillos. Non é normal que mestras e mestres teñan que asumir tarefas que non lles corresponden por falta de coidadores. E, dende logo, non é aceptable que a resposta da Administración sexa dicirlle ás familias que cambien os nenos de centro. O que está pasando é moi grave, porque cando se recortan recursos para alumnado con necesidades especiais, o que se está facendo é vulnerar dereitos. Dereitos recoñecidos por lei, dereitos que a Xunta de Galiza ten a obriga de garantir. E, diante disto, o Concello de Lalín non pode permanecer calado ni mirar para outro lado. O Goberno municipal ten a responsabilidade de poñerse de fronte ao problema, de defender a veciñanza e de actuar con firmeza diante da Xunta para reclamar solucións inmediatas. Porque o que toca hoxe é que este Concello insta a Xunta de Galiza e a Consellería de Educación a repoñer de maneira urxente as coidadoras e coidadores retirados destes centros educativos e garantir os recursos necesarios para unha educación inclusiva real. Nós non imos aceptar que os dereitos das nenas e nenos dependan de recortes nin de decisións burocráticas tomadas desde un despacho. Estas decisións afectan e moito. E poñoles un exemplo. Este vindeiro 4 de xuño, as nenas e nenos do Colexio de Vilatuxa van de excursión. Pois ben, hai nenos que non poden ir por falta de coidadores. A inclusión non pode ser propaganda institucional, ten que traducirse en recursos, en persoal suficiente e en compromiso político real. Por iso pedimos o apoio desta corporación a unha moción que de xustiza, de responsabilidade e de defensa da educación pública, porque estamos falando do benestar, da dignidade e dos dereitos das nenas e nenas de Lalín. Moitas gracias. Gracias, Mari. Turno de intervención para Tere Varela. Tes a palabra. Ben, eu creo que hai gastos que nunca se poden recortar, e que son os gastos en educación, porque en realidade son investimentos sociais e serven para protexer a infancia e os seus dereitos. Sacar coidadores ataca de xeito directo isto. Vimos como o PP traía hoxe unha moción para defender o rural e que a fibra chega ao rural e todos estamos a prol de defender o rural. Datar axeitadamente os coles do rural destes servicios de coidadores e de cubrirlle as súas necesidades tamén é protexer o noso rural. Aquí temos que facer fincapé co ítem temporal en cuestións como a que estamos a tratar. É moi importante. Non se pode demorar tanto no tempo as solucións. Hai determinadas, como repoñer os coidadores, que debe ser tocar dun forma urxente, non pedir informes sobre informes para retrasar unha decisión, sexa favorable ou non, para que tamén as familias sepan o que aterse. Sí que hai que, en este caso, parabenizar tanto o equipo docente destes centros como os conserxes, porque están asumindo funcións impropias, pero que sí que lle están facendo aos cativos pois a súa estadía escolar moito mellor. E, aínda que isto non é unha competencia propia, van a salir por aí, porque educación non é competencia do Concello, sí que a bancada do Goberno lle gusta sempre facer alarde das xestións que fai, entonces, bueno, pois tamén facer unha xestión en este sentido para acadar o obxectivo que nos piden nesta moción o grupo do BNG. Grazas. Moi ben, Tere. A quen lle paso? A ti, Mariluz. Por parte dos Partido Socialista vai intervir Mariluz. Tes a palabra. Vale, o primeiro, bo día a todos. Estou moi orgullosa de defender esta moción que está a favor da inclusión, da ensinanza pública de calidade e dos dereitos da infancia. Pero, por outra parte, dame moita pena que teña que vir a pleno porque non este resolto.
que intentaron de todas as maneiras administrativas, a verse probando outras se consigue algo. Aos pais e ás nais, a maiores de ter que encargarse do seu traballo, da súa casa, dunha familia que por sí xa ten complexidade, teñen que pelexar polos seus dereitos. Nun principio, casi sós. A base de recoller firmas de manifestacións, foise engadindo xente, que, por certo, non estabades nesa manifestación. O Colexio de Vilatuxe e o de Cercio, por lei, ten obligatorio un coidador a tempo completo en cada un deles, non un para os dous. E a Xunta está incumplindo esa lei nunhas instalacións que están dentro do Concello e que afectan os rapaces que pertencen a este Concello. Estou vendo que pleno tras pleno o Goberno está mandando instancias para que reclamemos a Madrid 1000 cousas. Isto é na Xunta, é aquí ao lado. É máis cerca e é máis fácil. Así que, por favor, intentade resolver este problema. A maiores só quero facer 4 pequenas anotacións. Que se están a xornada completa os coidadores están de 9:30 a 4. Se están a xornada partida entre Vilatuxe e Cercio, como mínimo, xa están perdendo máis de media hora no camiño, que non están en ningún dos dous colexios. Os nenos non se están desenchufando cando a coidadora non está. Se non hai coidadora, ese traballo ten que estar cubrindo outras personal do centro. E iso implica que a maiores de que eses rapaces non teñen as necesidades ben cubertas, hai moitos outros rapaces que están quedando desatendidos porque alguén está deixando o seu posto para poder atendelos. O mismo que dixo a compañeira do bloque. O día 4 de xullo os nenos van a ir de excursión. Os que vos acordedes e os que tiñades fillos pensade na ilusión que fai ir de excursión e no bo e no ben que o pasan os rapaces. Eles probablemente non poidan ir. Non poidan ir porque se estivera cumplindo a lei terían un coidador, pero non o teñen. E se se fala de que por falta de cartos, dubídase, porque según datos oficiais, o ano pasado deixáronse sin gastar 30 millóns en educación e 7,8 en educación infantil dentro da Xunta. Entonces, por favor, pelexade por estes rapaces nestes colexios que son do voso Concello. Gracias, Mariluz. Turno para Compromiso. Iria ten a palabra. Ben, bos días a todos e a todas. O que está a acontecer nos centros de Vilatuxe e de Cercio non pode normalizarse. Non é aceptable que o alumnado con necesidades educativas especiais vexa reducido o apoio ao que ten dereito. Tampouco é aceptable que familias teñan que vivir coa preocupación constante de non saber se os seus fillos e fillas van a recibir a atención adecuada durante a xornada escolar. E tampouco é aceptable que profesionais de educación teñan que asumir responsabilidades para as que non contan cos recursos suficientes. As administracións públicas teñen a obriga de garantir igualdade de oportunidades e unha educación inclusiva real. Iso non pode quedar nunha declaración de intencións en un titular bonito. Levan dende abril, polo que poñades vos na moción, con este tema. O mellor estamos a finais de maio, a escola remata o 20 de xuño, igual lle dan unha resposta rematado o curso. Isto non se sabe. Pero, bueno, e dende Compromiso por la LIN consideramos que esta corporación debe estar ao lado das familias e da comunidade educativa. E o mínimo que se espera dun Concello é o apoio institucional e a capacidade para reclamar ás outras administracións. E por iso imos apoiar esta moción. Nada máis. Gracias. Gracias. Turno para Begoña Blanco, concelleira de Cultura. Bueno, pues antes de nada, gustaríame pedirvos que debemos de tratar este tema desde un punto de vista sensible, como pode ser para as familias, e dende un punto de vista moito máis sutil do que estamos facendo, dende o respeto e, sobre todo, sen empregar a demagoxia nun tema tan delicado. Eu digo porque, continuamente na súa moción fan un ataque político cara ao noso partido, cara ao noso goberno, coa forma de estamos xestionando, empregando un tema, como digo, tan sensible como ferramenta política unha vez máis. Digo yo porque dende a Consellería de Educación fixemos todo o que estaba nas nosas mans, non miramos para outro lado, como din vostedes. Eu digo porque se non o saben,
non é competencia nosa o tema educativo, como decía Teresa, está, por suposto, no certo. Falamos co centro, falamos coas familias e dedicamos todo o tempo que eles consideraban e precisaban, lles brindámonos o noso apoio, empatizamos con eles dende o primeiro momento e puxemos na mesa os distintos puntos de vista para logo transmitirlle á Consellería aqueles puntos nos que estaban de acordo e nos que consideraban que podía haber algunha falta de entendemento. O fixemos antes, coa Consellería, antes de ter a reunión con eles, e o fixemos despois para transmitirlle o que falamos naquela reunión, anotei aquí, do 24 de maio, de abril, perdón, do 24 de abril, é dicir, que xa pasaron uns cuantos días e hoxe estamos a 29 de maio. Así o fixemos, dende un punto de vista discreto, calado, baixo respeto, cara ás familias, como non pode ser de outro xeito. E din vostedes na súa moción, e leo de forma literal, que é inadmisible que non defendamos os dereitos e os servizos básicos dos veciños, que as demandan os pais e que non sexan trasladadas á Consellería, e que non perdón, e que non nos preocupamos polo rural. Non sei como poden acusarnos deste xeito, cando fixemos dende o primeiro momento, e cando, sen ir máis lonxe, ainda se anunciaban melloras xustamente nestes dous colexios, en Milatuxe e en Cercio, melloras nos coles do rural, que son as que a nós nos corresponden como Concello. Por tanto, non sexan demagogos, non poñen en boca dos pais palabras que eles nunca dixeron. Nós no Concello facemos de meros mediadores entre centro, familias e Consellería, que é o que nos corresponde, e tamén poñen de manifesto, tanto o PSOE como o Bloque, que non fomos á manifestación. Pois mire, eu concretamente nesa hora estaba atendendo aquí no Concello a unha asociación cultural do noso Concello, que é o que me corresponde como Concelleira de Cultura, pero ademais non nos fai falta para nada ir a esa manifestación, porque os apoiamos e o traballamos, como digo, de unha forma discreta e dende o respeto e, sobre todo, con un tema tan sensible como este. Non estamos en moitísimas cousas, que igual dende fora non se ven, pero estamos sempre apoiando os nosos vecinos. Espera, Begoña. Begoña. Con unha diferencia moi grande con vostedes, que é non empregar a demagoxia política falando. Non facemos política dende fachada, como fan vostedes. O que vostedes queren acordar con esta moción xa o trasladamos nós á Xunta no propio día que falamos coas familias, e reitero, no propio día, o ese venres 24 de abril, que nos reunimos antes que vostedes con eles, cando eles non lo pediron, e así o trasladamos. Pero centrémonos neste caso concreto, porque tamén quero poñer encima da mesa un pouco como foi isto. Debemos aclarar que non se retirou ningún coidador, senón que se retomou a situación inicial ao non acreditarse a documentación que se solicitaba desde a Consellería, que me estou aí liando, Consellería. E, ademais, compre dicir que, a pesar de que o centro solicitou que o auxiliar coidador pase a xornada completa, debido á escolarización dun novo alumno, este carece da cualificación certificada como necesidades educativas especiais. E iso quere dicir que para poder tramitar unha contratación baixo esa modalidade require xustificación dunha serie de documentación que a día de hoxe aínda non está acreditada, iso nos comentan. E, por outro lado, poder dicir que a educación galega, e isto tamén quero facer un pouco de fincapé, eu creo que é un referente en moitísimos eidos a nivel nacional, pero non solamente na educación en xeral, senón tamén na inclusión. E, de feito, dende a Consellería tamén se anunciaba unha estrategia de educación inclusiva. Para vostedes, eu creo que entenden a diversidade dunha forma moito máis simplista, vendo solamente como que a inclusión se limita a ese aumento de persoal. E hai que ir un pouquiño máis alá, que non solamente é aumento de persoal, que tamén é necesario en moitísimas ocasións, eso é evidente. Eu creo que todos estamos de acordo no que estamos defendendo agora mesmo, que non... Pero hai que ir un poquinho máis alá e ter unha visión un poquinho máis global con respecto ao tema da inclusión na educación. E dicirlles tamén que cada curso se fai unha planificación baseada nas necesidades comunicadas tanto polos centros como tamén tendo en conta a evolución da matrícula. E esta debe adaptarse ás realidades cambiantes e asígnase seguindo uns parámetros comuns, transparentes e técnicos. O digo porque vostedes piden tamén que se faga un estudio e ese estudio se fai todos os comezos de curso da situación real de cada un dos colexios. E, finalmente, dicir que, en calquer caso, compre lembrar que nos centros se teñen un especialista de pedagoxía terapéutica
e un especialista compartido de audición e linguaxe. E tendo en conta todo isto, nós queremos manifestar o apoio ás familias, tranquilizádolos, porque sabemos que este tema non está aparcado na Consellería, pero que eles precisan tamén ter toda a documentación que se require legalmente, como Consellería que son, para poder avanzar e dar o seguinte paso. Por todo o que comentei, vamos a votar a favor de esta moción, como non podía ser de outro xeito. Ten a palabra Mari Fernández. Bueno, vamos a ver, falan vostedes de que non somos demagogos e, a ver, é que nós nos poñemos na pel dun pai e dunha nai que teñen un fillo e que non saben que facer con el, non é que non sepan que facer con el, quero dicir, levan ao colexio e teñen que estar co teléfono todo o día, igual a nai non pode traballar porque ten que estar pendente, eu creo que eso non é ser demagogos. Vostedes tiveron unha reunión, como vostede ben dixo, o día 24 de abril, hoxe é día 29 de maio e estes pais siguen sin saber absolutamente nada. Vostedes presumen de xestión con outras administracións, por neste caso eu creo que se teñen que poñer do lado destes pais e destas nais e facer presión porque o curso está para rematar. Hai que pelexar por estes nenos e non é unha cuestión de demagogia, é unha cuestión de que estes nenos necesitan unha axuda que evidentemente non lle están dando. E nada. Gracias. Vamos a votar. Perdón, non fixen a miña intervención. Bueno, dou por feita igual. Fixo a Begoña xa máis amplia da conta, estou de acordo con Begoña. Obviamente, a Consellería, especialmente o Conselleiro, dicirlles que se algo... A ver, Román é o Conselleiro de todo Galicia, pero con Lalín ten especial sensibilidade por razóns obvias, non? Eu creo que nós, lexos de ser maltratados pola Consellería, creo que somos dos ben tratados. E, desde logo, que na idea do Conselleiro, na idea de Román, está en que a calidade da enseñanza en todo Galicia, especialmente en Lalín, sexa un referente. Por lo tanto, estou convencido de que, por parte de Román, pois non vai quedar, o tema vai ter un bo arranxo, estou convencido. Pero, en todo caso, eu entendo que o que diga o Bloque Nacionalista Galego, pero nós, se algo queremos, é solucionar todos os problemas que haxan na línea de todo tipo e xa nos preocupamos, como ben dixo Begoña. Votamos. Votos emitidos 19, máis o do señor Cuíña 20 a favor, todos eles apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, moción da concelleira non escrita relativa á mellora integral da Beirarrúa, seguridade e limpieza estética urbana de Lalín. Ten a palabra Teresa Varela. Bos días de novo. Todos coñecemos casos de caídas. Espera un segundo que non me vai outra vez o chismo. Espera un segundo. A ver agora. Alberto, non vai isto. Agora. A ver. Isto vai, non vai, anda como o tempo. Alberto, volve. Por Navidad. Bueno, Teresa, mira o cheo aquí no móvil e aviso teu, vale? Facemos o tempo. Venga, vale. Esta é a palabra, Teresa. Nada, decíamos que todos coñecemos casos de caídas. Estaba me dicindo Mariluz que o seu home caeu, pero eu coñezo milleiros de veciñas que sí que caeron, é dicir, en un ítem temporal corto. Entonces, eso provoca lesións, provoca baixas e non son feitos aillados. Só que agora vostedes cambiaron a táctica e queren nos silenciar. Houve outra época na que mandaban hasta o fotógrafo. E sempre estaban vostedes ali para a foto.
O espacio público de Lalín, como son as rúas, as prazas e as beiras ruras, é o salón de estar de toda a veciñanza. É un lugar de convivencia, onde se desenvolve non só actividade comercial, senón tamén é onde nos relacionamos. É, para min, a primeira imaxe que proxetamos de quen nos visita. E, na actualidade, este salón está nun estado de abandono bastante evidente, que requiere unha intervención urxente. Eu vou vos mostrar que teño milleiros de fotos de aceras rotas, de sin completar, roto, é dicir, as baldosas non se repoñen. Pero tamén vemos que a limpieza e a recollida do lixo é deficiente. Faise dun xeito superficial, sí que a programación de limpieza con auga a presión e baldeo tamén non está moi ben plantexada, porque tampouco chega, aínda que se fai unha vez ao ano, tampouco chega a todas as rúas e a todos os barrios, e non sirve para mitigar a mala imaxe que temos das rúas sucias. Distintas rúas de Lalín. Entonces vemos que estamos ante unha deficiente limpeza. A acumulación de manchas persistentes, a proliferación de verdín nesas zonas sombrías fai unha mala imaxe, pero tamén provoca que ese verdín nos leve a caer. Eses tamén que non se limpie axeitadamente fai, sobre todo de cara á época que imos, que haxa certas zonas nas que os olores non son nada agradables. Todos presumimos aquí, e hoxe reiterámoslo, creo que todos os grupos, que somos o kilómetro cero de Galicia. Entón, tamén deberíamos aspirar a ter unha excelencia estética que hoxe non temos. Temos unhas rúas do centro urbano que presentan un aspecto moi gris. Hai moitas zonas carentes de zonas vexetais, ornamentais, e non axudan nada a unha boa imaxe de pobo. Isto vemos que tamén nos acabou Anto Faro de Vigo cando nos decía que hai zonas do casco como o ambulatorio, a parte de atrás do Rodo, o Regueiriño, os cementerios, que estaban nun estado de abandono total. Sacou onte o Faro de Vigo, é dicir, e tamén lle decía que, aínda que algúns non son de competencia propia, que poden facer os trámites co goberno competente. É unha pena que nos quedemos atrás cando vemos que cidades e vilas da nosa contorna xa están a implantar uns plans de engalanado que van máis alá do Nadal ou das festas patronais. Entonces, eles, cada un faino de xeito distinto. Vemos como zonas peatonais en Allariz, como está coidado a xardinería, vemos en Pontevedra, vemos moitas vilas ou, por exemplo, simples cambios de mobiliario urbano ou que os contedores estén cunha área verde ao redor que mitigan esa imaxe. Debemos aproveitar tamén que temos moitos espacios de cemento que en algún momento tuveron dibuxos ou querían reflitir, porque nesta parte tamén hai a vaca co carro, que parte da nosa historia e da nosa cultura. Están escasamente mantidos e hai zonas nas que non se fixo nada e poderías aproveitar tamén como un punto de reclamo cultural e fotográfico. Si a isto lle damos tamén participación ao tecido asociativo ou aos comercios e incluso aos veciños, poderíamos acadar unhas ideas para mellorar tanto urbana como estéticamente as nosas rúas e faríamos unha vila máis atractible, máis accesible e incluso máis sostible. Se creamos, por exemplo, un certamen anual de decoracións de balcós, como hai en moitas cidades, fomentamos que os nosos veciños tamén se impliquen nese engalanado. Se fomentamos que haxa un concurso de escaparates independiente dos que levan a cabo as asociacións, cunha temática ou incluso mensuais, podemos tamén fomentar que esa xente que ven a visitarnos que se sinta cómodo. E a interacción e implicación directa dos veciños
e dos comerciantes, pois tamén fai que tamén se involucren máis nese cuidado estético da nosa vila. Entonces, ao mellor non estamos tanto nun momento que haxa que seguir tirando de grandes proxectos constructivos. Perdona, Teresa. Nada, sino na parte final. No, dai. Que a verdadeira política local debe empezar para min polo que se pisa e polo que se ve cando saímos das nosas casas. Non vale ter grandes edificios nin ter grandes proxectos cando temos unhas aceras sucias, mal mantidas e unhas rudas sin vida. Deberíamos pasarnos a unha planificación estética e higiénica. Grazas. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Tes ti a palabra, Mari. Bueno, antes de nada, as vilas que dixo Tere están gobernadas polo BNG. Tanto Pontevedra como Allariz son exemplo. Bueno, o estado das beiras rúas, da limpeza viaria e do mantemento dos espazos públicos é unha cuestión que afecta directamente ao día a día da veciñanza. E tamén a imaxe que proxecta a Lalín cara fora. Un concello coidado, seguro e agradable non é só unha cuestión estética, é tamén calidade de vida, seguridade, actividade económica e respecto polo espacio común. Compartimos a preocupación pola seguridade peonil. Hai zonas con baldosas levantadas, pavimentos deteriorados, espazos pouco seguros que supoñen un risco para moitas persoas, especialmente para a xente maior, persoas con mobilidade reducida ou familias con crianzas. Un exemplo do risco, miña nai tropezou en febreiro na rúa Rosalía de Castro e parteu unha mau. E fai uns meses coñezo outro caso dunha chica que caeu na calle peatonal e parteu unha rodilla. Tamén coincidimos en que se a limpeza viaria e o cuidado do espacio público non son cuestións menores. Un concello limpio, coidado e ben mantido transmite unha sensación de orde, de respeto e de atención á veciñanza. As rúas, as prazas e os espazos públicos son a carta de presentación da nosa vila, tanto para quen vive ali como para quen nos visita. Ademais, cando o espacio público está ben conservado, tamén se favorece a convivencia, o uso de espazos comuns e a actividade económica. O comercio local e a hostelería necesitan unha vila agradable, limpa e acolledora, porque iso tamén axuda a dinamizar Lalín e a fortalecer a súa imaxe como lugar para vivir, traballar e visitar. O comercio local e a hostelería tamén precisan dun entorno agradable, limpo e ben presentado, porque a casa hai que facela ben e coidala todos os días. Unha vila bonita, arranxada e acolledora beneficia a veciñanza e o pequeno comercio, a hostelería e tamén a xente que nos visita. Valoramos positivamente propostas como a elaboración dun plan integral de reparación e mantemento, o reforzo da limpeza viaria, a reparación inmediata dos puntos máis perigosos e a aposta por actuacións de mellora estética e dinamización urbana. Dende o BNG consideramos que o mantemento dos espacios públicos debe ser unha prioridade constante da Administración municipal e non unha actuación puntual cando aparecen as queixas veciñais. Tamén queremos lembrar que estas políticas deben chegar a todo o municipio, tanto o casco urbano como as parroquias e o rural, porque a veciñanza merece os mesmos servicios e condicións de seguridade viva onde viva. Por responsabilidade e por compromiso coa mellora do noso Concello, o Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor desta moción. Moitas grazas. Gracias, Mari. Turno para compromiso. Perdón, para Soe, perdón. Primeiro para Soe. Alba, ten a palabra, Alba. Bueno, a ver, todo o que expuxo Tere evidentemente é unha realidade no noso Concello, no casco e no rural tamén, e é algo que eu creo que perciben os veciños e veciñas de primeira man cada día. E non é máis que o deterioro das rúas, das beiras rúas, dos espazos públicos e a falta de servizos básicos de mantemento e de limpeza. Eu creo que hai que falar aquí de seguridade, de limpeza, de calidade de vida, e isto que relata aquí Tere non é unha cuestión puntual e non é algo illado. Bueno, está ben ser destino Starlight, pero ser destino turístico casco urbán para as desbrozadoras deixanos nun lugar, que era o titular de onte de prensa, deixanos nun lugar un pouco cuestionable. E é unha realidade, ademais, que non debería acontecer. É certo que dentro do noso grupo levamos bastante tempo trasladando estas demandas dos veciños e veciñas, tanto aquí ao pleno como en forma de moción, como preguntas, como a través da prensa. Fixémolo coa Rolda Leste, reclamando unha reparación urxente do firme, segue igual, algún parche máis, pero segue igual. Fixémolo coa Rúa da Ponte recentemente, onde a maleza é insalubre prácticamente.
ao igual que a limpeza, a accesibilidade, os problemas que teñen nas beiras rúas, demoslle un tempo de marxe para actuar e, bueno, estamos aí. Puxemos en riba da mesa o abandono da Rúa P, viñeron aquí ademais sentar con nós no salón de plenos veciños e veciñas desa rúa, votaron en contra, non fixeron absolutamente nada. Puxemos en riba da mesa a necesidade urxente de melloras na Rúa Ramón Aller. Falábamos antes de que había beirarrúas que tiñan plaquetas levantadas, pero que a Rúa Ramón Aller non ten beirarrúas a día de hoxe. Os carriños dos bebés bótanse á calzada ao mesmo tempo que os coches. As persoas con mobilidade reducida teñen que baixar e lidiar cos coches porque non hai beirarrúas e, bueno, pois esperaremos a que algún día teñamos que botar as mans á cabeza porque aconteza algo realmente grave. Logo temos as chapuzas dos volardos da Rúa Montefaro, da Maruja Gutiérrez, desperfectos na rúa principal cada pouco porque non está preparada para o que está acontecendo, que é que pasen tantos vehículos por riba. Demandamos melloras tamén nas estradas provinciais, nas autonómicas e incluso nos atrevemos tamén coas nacionais que, por certo, estes días parece que están actuando nelas. Isto, todo o que comentei, vostedes ou votaron en contra ou votaron a favor, pero a realidade é que non fixeron absolutamente nada, que para o caso é o mesmiño. Levamos anos escoitando ese mito da amendoa central, falaban disto no 19, falan disto no 26, pero mentres estas rúas seguen exactamente igual, o casco urbano segue exactamente igual, e por iso estamos de acordo coa moción de Teresa Varela e creemos que hai que planificar todas estas actuacións e, dende logo, nos reclamamos prioridades, porque temos zonas na que, o que dicía antes, calquer día temos que botar as mans á cabeza. E, por todo, a cuestión de calidade de vida para os veciños e veciñas, de servizos, de seguridade e, como dicía, de prioridades. Gracias, Alba. Turno para... Non intervides. Turno para Pepe Primo. Vale. Vale. Dalle. Moitas gracias. Turno para Pepe Primo. José Cuñarro, perdón. Bueno, bons días.
En primeiro lugar, señora Varela, mire, hai moito tempo que nos conocemos, no personal, desexo o mellor, na política desexo o peor, como usted me desexaría a min. Eu entendo que saleu ás veces, cando sales dun sitio de mala maneira, preparas unha moción que é a ostra, porque traer isto aquí salindo dun grupo político é o mellor que hai. Só lle faltou poñer pistas da parcelaria, algunha cousa máis, porque é dicir, é unha moción bastante completa, pero ten que se dar conta dunha cousa. Mire, usted presentou a moción o día 20, usted sabe que a Brigada de Obras empezou a traballar o día 4 de maio. Sabe onde empezou a traballar? Era usted concelleiro de Facenda cando fixeron esa calle diante da estatua de Loriga. Usted sabe que estamos pintando, que hai dúas brigadas permanentemente no casco. Eu creo que tamén a xente que traballa no Concello, que ven nestes plans, tamén eu creo que desde a oposición debe de ser un pouco conocedores e un pouco axeitados con eles. Estes días de calor, como acaba de dicir Rafa, están traballando e nin protestan, e fano que eu antes, eu conozo esta casa desde hai 7 anos, pero antes é unha persona que vivín sempre aquí en Lalín, andaba por aí e a xente do Concello non traballaba nin a mitad do ritmo que traballa agora, nin a metade. Outra cousa que quero deixar claro é que nós están 6 personas bacheando todos os días e non se tira a gravilla como se tiraba noutras épocas, desde o camión. Botas aglomerado en frío de boa calidade e onde se rega, se limpan todos os baches e se deixa un bacheado como é normal. Non se chega o día da festa a mañá a botar gravilla líquido polas calles, como se tiña feito. Usted sabe que nós sacamos un plan de 39.000 euros para rozar o Pontiñas e a periferia que se facía co Obradoiro. Vostede sabe que, sendo usted concelleira de Facenda, canto lle dedicaban a eso? 0. Usted sabe que sacamos parques e xardís 330.000 euros que está en licitación e usted, sendo concelleira de Facenda, que outro día increpou aquí a paz dicindo que a ver como facían os concelleiros que non tiñan partida, usted, sendo concelleira de Facenda, 123.000 euros. Sabe canto lle dedicaban ustedes a rozas do rural? 0. Nós 4 lotes, 100.000 euros. 2 tractores de brozando seguidos, hasta o mes de febreiro, cando non facemos doble turno. Sabe usted o que facía sendo concelleira de Facenda? Pois moito desto non. Despois traime 4 fotos. É certo que a xente cae en Lalín, cae nos camiños, cae na bicicleta, cae no Pontiñas e cae en todos os lados. Eso é certo, é verídico que cae todo o mundo. Claro que as carreteras non serán o mellor, nin as beirarrúas estarán o mellor. Pero sabe unha cousa? Desde o Departamento de Obras temos un defecto. Sabe cal é? Usted sabe cal é o 24/7? Nós traballamos 24/7. Desde esa concejalía. O 24/7 hai pouca xente que o poida facer. Entón, voulle dicir, mire, Nacional 640 con expediente, e non trajo 3 fotiños, é dicir, 3 fotiños non se trae, é un expediente como están as beirarrúas, como se lle pasou, e como o señor alcalde moveuse, e a Nacional 640, que casualidade, limpárona hai 15 días, despois das festas de Goiás, que gustaballe que estaba para as festas, pero non estuvo. PO 533, carretera de Rodeiro, tampouco van 4 fotos, van como están árboles caídos, como está as beirarrúas. Viñeron outro día dicir que van facer un plan integral da carretera de Rodeiro e bachearlle a Xunta de Galicia, e bachearlle o carril de vehículos lentos, cousa rara, que desde aquí non se fai nada. Mantemento de beirarrúas de Vilatuxe, Cruz da Grade. Usted, estando de concelleira, era a voceira dese grupo, non sei se daquela xa pensaba, como non a escrita se pensaba como ela. Presentou unha moción de PO 203 e non pide nin as beirarrúas de Vilatuxe. Era que naquele momento as beirarrúas de Vilatuxe estaban flamantes, só pasou desde hai 3 meses para aquí, ou daquela xa as beirarrúas de Vilatuxe estaban feitas unha mierda, e perdonando a expresión. Usted non as pideu, pero nós sí que temos un expediente mandado á Xunta de Galicia, é onde as beirarrúas se van repoñer. Vais a facer a carretera esa nova, que van sacar agora o proxecto para licitalo ata o lugar de Lebozán. Seguimos, mire. Mantenimento da carretera de Vila de Cruzes, PO 206. Hai informe feito, ano 2025, lle estou falando. É dicir, informe feito, beirarrúas, señales de tráfico, paso de peóns, e así. Seguimos, mire, temos máis informe de beirarrúas Lalín Vilatuxe Folgoso, que pasa pola miña parroquia. É dicir, e tamén polos solos por no campo de fútbol, que tamén caen moitos renos ali. Dentro do campo non cae ningún, fora caen todos. Entonces, aí ten as fotos de como llas pedimos, de como hai sumideiros e como están todas as carreteras. É certo que o mantenimento en xeral é malo,
Pero, bueno, a mí o que me alucino é que o do PSOE. O PSOE isto non ten explicación de Dios. É dicir, que se queixe de Lalín, cando ten as carreteras que se poden plantar patacas, ustedes falan de que as calles de Lalín. Alba, se vostede nin participou na xenda urbana, como vai saber o proxecto de Lalín se ni siquiera quixeron estar na xenda urbana porque daba traballo estar nese proxecto? Se se vai facer unha... Non, eu deixei na intervir, se fai o favor, respete, cale e fale cando lle toque, vale? Faga o favor. Como lle fixe... Usted non quixo se sentar na xenda urbana co goberno. Usted non sabe como se vai facer un plan integral das calles. Está falando de calles que se van a estar levantadas en menos de un ano, as aceras, que non se está facendo mantenimento porque se está levantando en menos dun ano. O Bloque Nacionalista Galego, mire, eu sinceramente non lle vou dicir nada porque dá un pouco tempo aquí, pero que as calles que fixeron ustedes en Lalín están para ver, É dicir, eu de calles, por favor, non falen. Iso, por favor, de calles, sí que non falen. Das calles que fixeron ustedes non falen, por favor. Unha cousa que quería dicir a Teresa Varela. Vamos a ver, usted falame de fotos. Eu non son, nin este goberno de facer fotos. Usted iban poñer unha farola e iban 7 facendo fotos. Pero sabe a diferencia? Que con isto e sin facer fotos nós estamos nesta bancada, ustedes están nesa e estou indo por encima, está no outro lado que non tiña que estar, como cando empezou aquí. Moitas gracias e bons días a todos. Turno para Teresa Varela. Mire, simplemente lle vou contestar unha cousa. Vostede, ca súa exposición, quedou retratado e evidencia as súas deficiencias. Tanto, me refiero no ámbito político. Traendo aí eses expedientes que están sin facer porque as carreteras están, e podo lle amosar moitas máis fotos, e dixenlle que fixera unha escolma e non das peores. Eu móvome polas rúas e esa é a realidade. Vostede pregúntame se sei cando empezou a brigada. Sí, e sei por onde empezou, porque todos os días ando polas rúas. E fagolle un recoñecemento. Aparte, mire, varios da súa bancada teño o prazer de saludalos todos os días. Entonces, non tomo isto como un ataque, nin moito menos. Pero esa brigada que empezou e que nos merece o máximo respeto porque son xente traballadora e o fai así, pois ten alguén que é o que lle dá as órdenes de priorizar unhas cousas ou outras, que é a súa responsabilidade. O que pasa é que aquí quedou en evidencia como está o casco e como está o rural. E iso é o que lle molesta. Eu sei que o orzamento non é ilimitado. Son consciente diso e díxeno sempre. E se algo son, é coherente. Pero hai cousas que con poucos cartos se fan e melloran moito estéticamente o noso pobo. Pois priorícias. E despois, usted decíanos que cando eu era concelleira, mire, iso falle bastantes anos, pero eu e vostede están aí os expedientes, loitamos, e podo dicirme dela, que a señora interventora non reparou en reiteradas ocasións e non nos deixou sacar o contrato de desbroces. Loitamos e quedoulle xa feito para vostedes. E foi cando xa se iba a poñer a dobre turno de desbroces. Sí, quedaba o proxecto feito. Entonces, nada, eu só lle digo que o que ten que facer é co seu traballo facer que Lalín non queda atrás, porque o está facendo. Vilas pequenas como Silleda estánlle dando unha volta á súa vila, limítrofes aquí. Vila de Cruces tamén lle dou unha volta ás súas rúas do centro. Moi ben, pregúntolle, eu non lle teño que preguntar a ninguén. Estoulle falando a vostede que é o que ten a responsabilidade de goberno. Entonces, vostede o que ten que facer que os veciños nos sintamos orgullosos do noso casco e do noso rural, e que os visitantes que veñan que lle resulte un pobo atractivo e non un pobo como está agora, sucio e descoidado. Grazas. Moitas gracias, Teresa. A verdade é que cando plantexamos desde os distintos grupos políticos ou concelleiros, cando plantexamos calquera iniciativa, é normal que lle arrimemos a ascua a nosa sardiña. Pero, mire, nós sentímonos moi orgullosos do Concello que temos, pero moi orgullosos. É dos menos malos que hai en Galicia. Lalín é un pobo bastante limpio, inda que haxa calles con suciedade, normal. Lalín é un pobo moderno, moitas veces porque este mesmo goberno que hai aquí lle botou valor.
para facer cousas como esta casa consistorial, que hoxe é envidia de moitos outros concellos. Por certo, que hoxe tócame, mañán vou ir a Vigo, xa sei que o Bloque non lle gustan esas cousas, mañán vou a Vigo porque hai o desfile das Forzas Armadas. E o Bloque está totalmente en contra e eu estou a favor. Entón, voulle levar ao señor Caballero dúas recomendacións. Unha vou levar a vosa moción, dillo a Alba cando veña, vou levar a vosa moción e dicir, mire, esta é a moción que presentaron os teus en Lalín, toma nota, porque son os teus. Vou dar esa moción a Abel Caballero mañán e tamén vou dicir que xa sei que dixo, nun foro interno deles, dice, eu quero facer un concello como o de Lalín, pero moito máis grande. Nos votamoslle valor moitas veces, porque hai que votarlo, senón non fa as cousas, para sacar para diante proxectos como o Concello de Lalín, para sacar proxectos como o Lalín Arena, para sacar un montón de proxectos que nos deron moito traballo e que lle dan unha nova faciana a Lalín e que creo que hoxe Lalín é un pobo pois que pódese presumir de que é habitable. Que hai deficiencias? Home, eu creo que se non hai ningún concello en España donde des unha volta polo concello e que non encontres deficiencias ou unha farola en mal estado ou un contenedor fora do sitio ou algo de suciedade ao mellor porque tamén en algún sitio ao mellor houve unha movida nocturna e non se limpou suficientemente. En definitiva, que é imposible ter todo un patenado. Máxime nun concello como o noso que temos 328 aldeas. É dicir, que se visitáramos unha aldea cada día, levaríanos prácticamente o ano visitar o Concello de Lalín. Entón, imagínese que esas aldeas todas, que teñen todas un alumbrado público de última xeneración, que teñen todas unha pista ou dúas asfaltadas, e que teñen pois un montón de carreteras, porque estamos nun cruce de camiños nacionales, autonómicas, provinciales, e tamén a maioría, pois, obviamente, locales. Manter eso e coordinar eso é difícil. Estamos reclamando moitas cousas aos do MOPU, por o tema ao Ministerio do Fomento, polo tema das carreteras nacionales, as 640, di Alba que están traballando nel, estánlle botando un fumillo, que dicía, eu tiña aquí un concejal que dicía, ese é un fumillo, quere dicir que eso non val para nada, porque eu vixo que ali en Moimenta estánlle botando algo de asfalto, pero botanlle aquí un anaco, logo paran, logo botanlle outro ali, a ver, están parcheando, e iso non é a solución. Tiña a Nacional 640, igual que a 525, necesitaba fresar e botar unha capa de aglomerado por todo para que quedara razonablemente ben. Non o fan porque non teñen cartos, non por outra cousa, senón seguro que o querían facer. Entón, cada administración ten que estirar o pé según lle dá a manta. E nos estiramos o pé todo o que podemos, pero collendo a manta do Concello por un lado e a das outras administracións por outro. Nós estamos negociando que a Diputación moitos días, moitas horas, para traer cousas para aquí e poñer ben as súas vías provinciales. Vaise ver a corto plazo, agora, unha actuación que vai haber en Cercio, importantísima, na carretera nacional. Vaise ver outra actuación na carretera da Romea, desde onde cruza o camiño de Santiago hasta o cementerio da Romea. Vaise ver unha actuación tamén no que ten que ver co que é a avenida da Romea. En definitiva, que traballamos ca Diputación, traballamos ca Xunta e pedimos a limpeza de todos os seus carreteras que teñen aceras aquí, etc. Ao do Fomento pedímoslo, e aí teño que dicir que así como o Fomento a carretera lle está botando un fumillo, a carretera de Goiás limpou as aceras macanudamente, a verdade é que exemplares. Levaba moito tempo sin limpar, varios anos, pero ahora meteronlle unha limpieza desde a cima de Goiás hasta o fondo, limparon aquilo, deixaron como unha patena. Así como se di que o que están botando na carretera é insuficiente, a limpieza das aceras, fantástica, que queda aquilo, en teoría, polo menos para un par de anos. E todo iso estamos coordinando e pedindo. Ás veces conseguimos as cousas de outra administración, ás veces non. Pero se un lee a súa moción, dá a sensación de que a situación de Lalín é catastrófica. E nada deso, para nada. Como lle digo sempre, a ver, todos os concellos teñen algún defeuto, e o noso non é unha excepción, tamén nos temos, pero compare a ver o que temos nós e o que teñen outros, e o que se meten aquí as outras administracións, Estado, Xunta e Diputación, o que se meten aquí e o que meten noutros concellos, e iso é xestión nosa do grupo de goberno. Ou vostede pensa que están limpando a carretera porque nos tocou nunha tómbola? Non.
Ou vostede pensa que a Xunta vai facer, está facendo agora, fixo o proxecto que vai axudicar de Lalín hasta o Alto do Faro polo tema dos carriles laterales que están deteriorados porque non o pedimos? Claro que o pedimos. Ou a carretera que van fazer o proxecto que vai a Curda Grade que está en mala situación? Claro que o pedimos. E outros que xa non teñen que ver co noso Concello, pero que son importantes para nós, que é que van desde Melide a Golada, que van a facer totalmente nova. Non van botar un bachiño onde ten baches. Entón, a ver, nós estamos facendo unha labor que consideramos que é necesaria en Lalín, pero que non nos chega a todo. Que hai alguén que tropeza nunha rúa. Eso é impensable pensar que podemos facer todo para que non quede ni siquiera un sitio máis alto, porque un día hai unha tronada, levántase unha arqueta, e, polo tanto, queda descoberto outro día, pois, houve un accidente e quedou ali aquilo, pois, provisionalmente, pois, en mala situación. É dicir, que temos eivas como máis ou menos pode haber na gran maioría dos concellos. Ahora, o concepto de Lalín, Lalín é un concepto de pobo limpio. Que podía estar máis limpio? Home, claro, pero nós temos que estirar o pé sin nos dá a manta. Nós temos os cartos que temos para mantelo. E as nosas brigadas funcionan moi ben, xa o dixo Pepe Primo. As nosas brigadas funcionan moi ben. Temos unha xente maravillosa, que non se queixa por nada, que traballa, que pon aquilo en perfecto estado de revista. Xa nos gustaría poder telo máis, pero mire, xa como se eu lle digo, gustaríame que o Concello de Lalín, pois, en vez de desbrozar unha vez e pico cada ano, que fixera un desbroce trimestral. Bueno, podelo pedir, pero é impensable, porque non temos con que lle dar. Entón, bueno, a súa moción é unha moción de intencións que vostede di que está moi mal e nós non estamos de acordo. Temos cousas que están mal, outras que están regular, outras que están ben e outras que están moi ben. Por lo tanto, non vamos a aceptar a súa moción, vamos a votar en contra, pero non porque pensemos que está todo perfecto, senón porque nós estamos facendo as cousas o mellor que podemos, e creo que a realidad, se ti das unha volta polo pobo, inda que tamén podes ver ali unha historia, como o Bloque está facendo unha campaña en Silleda, puña ali un cartel sobre unha calle que tiña merda, e daba ali con chirme, puñía este espacio está libre de tal. Bueno, podese facer eso. Eu non digo que eso non sea demagoxia, podese facer eso. Que aquí ao mellor topas algunha parecida, seguro, vas a unha que teña algo de pátina bella, ou lle das que a hidrolimpiadora cada 3 meses ou non hai tutía. Entón, a ver, dentro do que cabe, creo que temos un pobo razonablemente ben atendido. Que podía estar mellor, sí, pero está bastante ben atendido. Moitas gracias, votamos. Marcos, estás de vacacións? É que vai lento o aparello. Estamos. Votos emitidos 19, máis o do señor Cuña 20, a favor 9, 8 presenciales máis 1, telemático, en contra 11, queda rexeitada. Imos con fora do orden do día, hai dous asuntos, que son os dous o mesmo, pero vai por urxencia a aprobación do regulamento de réxime interno e uso do aparcamento público subterráneo Parking Europa, e logo vai tamén por urxencia a modificación da ordenanza fiscal número 34, reguladora da tasa polo servicio de aparcamento do Parking Europa. Se vos parece, estamos de acordo, debatimos os dous xuntos e logo votamos individualmente. Vale, isto de feiro. Hai que votar primeiro a urxencia. Primeiro temos que votar a urxencia, votamos a urxencia, espera, votación, ratificación de urxencia, como? Si votamos a urxencia. De que? Do regulamento, non? Si, non, a urxencia dos dous puntos. A dos dous puntos non ten? Sí, porque vamos a debatir en conxunto. Que? Sí, pero que Ana ten que facer? Vale. Alba, ti non me sale o teu voto, ou non lle deche? Deche ou non lle deches? Ahora, sí. Votos emitidos, Rafa, ti, a urxencia, a favor. Votos emitidos 20, a favor 18, en contra 2 do Bloque Nacionalista Galego.
queda a urxencia ratificada e agora dice que o secretario que ten que intervir. Vamos a ver, primeiro que imos tratar Espera un momento. Si vamos a debatir o punto do regulamento e a máis a ordenanza fiscal, a modificación da ordenanza fiscal, vamos a debatir en conxunto, pero votámoslo separado. Ben, no regulamento, no apartado que se refire a disponibilidade das cámaras de televisión das imaxes, das cámaras de televisión do circuito cerrado, somos que calquera interesado, calquer usuario ou consumidor que se participe por haber estado ali, por haber introducido ou sacado o vehículo, ten dereito ás imaxes. Se hemos posto aí que sería previo abono das tasas correspondentes. Entón, eso modifícase e as imaxes serán entregadas gratuitamente aos interesados, usuarios e consumidores do aparcamento. Ese era o único cambio que hai. As imaxes de cando vas a poñer o coche. De grabación. As imaxes de grabación, de acordo con a lei... Pero as do seu coche, os dos outros. Claro, as súas, a que lle afecten a ela. A que lle afecten a ela e ao seu vehículo. Estamos chevos. Entón, entregánselle de xeito gratuito, vale? Bueno, pero supónse se hai un daño no seu vehículo ou algo, non? Sí, exactamente. O sea, cando as pida porque pasou algún suceso, algún evento que lle afecte. A ver se iba el solo no coche ou iba con outro, non? Ou se pasou algo, ou se roubaron, ou se era outro, claro. Bueno, vale. Pois con esa salvedad. Ten a palabra Karen para explicar o que vamos a cambiar aí. Karen, ten a palabra. Hola. Bos días a todos e a todas. Traemos hoxe a este pleno o novo regulamento e a modificación da ordenanza municipal do Parking Europa. Este regulamento ten como obxectivo regular a organización, uso e mantemento de dito parking, adaptando os cambios adquiridos pola petición de moitos veciños e veciñas deste pobo. A reubicación dos aboados na planta 1 e a apertura dunha porta dun portalón independiente é outro dos motivos para a creación do primeiro regulamento do Parking Europa. Hoxe, ata ahora non estaba regulado, solamente había unha ordenanza. Hoxe en día contamos cun espazo máis amplo para aparcamento, con 181 plazas na planta 0 e con 37 plazas na planta 2, facilitando así a rotación de coches dos veciños, veciñas e visitantes, onde poden deixar os seus vehículos en un sitio seguro e con cámaras de videovigilancia mentras van mercar aos comercios, consumir a hostelería ou simplemente pasear por o pobo. E todo isto gratuito 24 horas. Poucos parkings se coñecen con estes privilexios. En referencia á nova reubicación dos aboados, na planta 2 facilítase a entrada e a saída independiente polo portalón que dá acceso á Rúa Z, con mando eléctrico e chave. Unha planta que fai de garaxe con un prezo de 30 euros no medio do pobo, cámara de videovigilancia e en un futuro tamén lector de matrículas. Estáse traballando para que eso sexa así. Mediante sorteo presencial e totalmente imparcial, o día 10 de abril axudicáronse as plazas de estos máis de 100 aboados, con unha reunión explicativa do novo espacio e funcionamento desta nova ubicación. E agora, con este novo regulamento, quedan asentadas as normas de uso e convivencia para un espacio único e moi necesario neste pobo. Moitas gracias. Turno para Teresa Varela. Pois aquí sí que había urxencia neste punto, porque, como vostede dixo, xa se fixeron as reunións cos aboados o 10 de abril, é dicir, empezamos a casa polo tellado. Primeiro facemos as reunións, reubicámolos, sorteamos e despois aplicamos o regulamento. Entonces, este expediente destapa unha evidente falta de coordinación, improvisación e un descoido, non sei como definilo, na xestión administrativa por parte do Goberno. Traen aquí isto para aprobación, tiña que haber vido antes, o orden lóxico era outro, e agora non sei se tomalo como unha falta de respeto ao pleno ou se como unha falta de respeto aos veciños, porque terelo neste momento casi que, despois de facer todo o resto, pois quedaron en evidencia.
O feito de que as prazas fosen xa sorteadas e que se lles dixera de comprar un mando sin traer o regulamento, pois é unha manifestación da praxis que teñen vostedes de facer política do seu goberno. Esta área xa decideu como, cando e de que maneira se executaría o servicio. E están a xerar obrigas e a otorgar dereitos sen ter a norma aprobada. É unha aberración. Isto, cando menos, pode incluso hasta parecer unha flagrante vulneración dos procedimentos administrativos. Agora, eses sorteos con este novo regulamento teñen validez? Non. Tamén se pon, ou isto sirve para legalizar a posteriori unha xestión nefasta, e que saltáronse toda a lógica administrativa, co cual é que é tan caótico que non sei nin como expoñelo. Temos que o que os fixo mudar e traer este regulamento foi o informe do secretario que nos traían da modificación da ordenanza. Aí tamén se veía de forma clara, porque non lle doi en prendas, en poñer en evidencia a súa discrecionalidade do Goberno ou da concelleira delegada de área no criterio de altas e baixas dos aboados, e ese informe do secretario notase que foi feito moi a presa porque mezcla dous expedientes. É dicir, foi un corta e pega, entonces mezcla no seu expediente da ordenanza co expediente da modificación da ordenanza dos contenedores da roupa. Pero, agora, se imos ao análisis do regulamento, sí, está aí o informe para ler. O punto 5, no índice, fálanos tamén de subrogación da concesión por falcemento do aboado, señora concelleira. Firmaban este regulamento, 2 concelleiros, e non o leu ningún. Porque unha cousa pon un índice e outra cousa pon o articulado, que pon extinción da autorización por falecemento do aboado, co cual ler non o lestes ningún. Despois... Espera un momento. Dalle. Paréceme tamén unha falta de respeto que só se lle den 15 días ás familias para comunicar o falecemento, porque creo que hasta o imposto de sucesións dan 6 meses. E senón que vostedes o fan do oficio, é dicir, volvemos á discrecionalidade. Eu creo que tamén aquí hai un pouco de sensibilidade, entonces sí, podían o ter en conta. Despois, din que se prorroga automáticamente, se non manifestan en contrario, pero tamén din que isto non lle garante que teñan dereito a esa plaza que están ocupando, é dicir, este párrafo, ou este artículo, perdón, 5.4, da renovación da condición de aboado é un pouco tamén esperpéntico, porque na mesma parágrafe maniféstase que se o aboado non comunica a súa intención ao Concello antes de fin de exercicio e téndese que quere renovar. Pero no último párrafo pon que por motivos de interese xeral e por criterios de funcionamento isto deixa os aboados nunha situación, de total indefensión e pon en manifesto que vostedes gustalle gobernar, non sei como, sabémolo todos, pero que é bastante fuerte dicilo neste pleno, pero con unha arbitrariedade e non sei, é que, retira as prazas se quer o Goberno sin criterios fixados, é dicir, pono o articulado, vayan ao artigo punto 5.4. E despois, vístello santo con isto de comprar o mando, visteullo o señor tesorero dicindo que isto, pois agora, que sí, no regulamento sí que o fixestes ben, e poñédelo como un depósito, antes decíades que compraba o mando, agora é un depósito de garantía de que se vai devolver, polo menos ese santo vestístelo, xa non falta todo. E o tesoureiro vístevolo dicindo que non é que é un ingreso público non tributario. Nada máis para esta primeira intervención. Gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Carbón, ten a palabra. Sí, en primeiro lugar, quero explicar por que o BNG rompeu o consenso de votar sempre as urxencias a favor e rompémolo precisamente porque nos parece un esperpento presentar este regulamento desta maneira. Simplemente para un futuro saber que sepades que o BNG vai seguir votando a favor das urxencias.
Non sei por onde empezar, a verdade. Vos vou empezar por unha frase que dixo o señor alcalde neste mesmo pleno, na moción do Partido Socialista. Dixo que a xestión non é o seu forte. Precisamente, a xestión do parking non é o forte do Partido Popular. Estamos xa nunha segunda etapa de mala xestión do parking. No Parking Europa vense dúas maneiras de xestionar. Vese como xestionou o Partido Popular e vese como xestionou o cuatripartito, que fixo que o parking funcionara para o que estaba preparado, que é para dinamizar o comercio e a hostelería, para servir tamén como recurso para a xente que non podía topar unha praza de garaxe. Nós podíamos estar a favor deste regulamento, podemos estar a favor de moitos puntos, como é a reorganización das plazas dos abonados. O que non vemos e creemos que é papel mollado é que a regularización do uso para os usuarios, digamos, diarios, vai seguir carecendo vai seguir padecendo o mesmo problema, que vai seguir sendo o Parque en Europa un cementerio de coches. Como se vai regular o uso? Que ventaxas ten un abonado perante unha persoa que deixa o coche ali 7 días? Que control vai ter ese coche? Ningún, como ata agora. Por eso, esa rotación de vehículos da que fala a concelleira, eu non a vexo por ningún lado. A xestión do parking en Europa recórdame tamén ao modelo do que presumía este goberno cando se creou o Lalín Arena, que o venderon como o futuro da xestión das instalacións deportivas e que acabou sendo rescatado polo pobo de Lalín aos poucos anos. Co Parking Europa, pois tiveron unha xestión pésima, tivo que ser mercado polo goberno anterior, por certo, a un prezo que era... Foi un moi bo prezo que conseguiu o goberno anterior, eso hai que recoñecerlo, e o fixo funcionar como debería ser. Non como fai este goberno, e agora vimos con este regulamento que para nós é totalmente incompleto. Faltalle a parte máis importante que é a dinamización do parking para o uso diario. Gracias. Gracias, Carbón. Turno para Soe. Alba ten a palabra. Bueno, nos, a ver, estamos a favor, evidentemente, de que se elabore un regulamento para o uso do parking, sobre todo, pois, despois de ver o que pasou nestas últimas semanas, e é que, bueno, houve unha falta de orde nos trámites, falta de transparencia, falta de normas claras, e, bueno, creo que veñen con isto agora, despois dunha xestión, podemos dicir, caótica e nulo diálogo. O primeiro problema foi cando convocaron a reunión aos abonados. Convócanos a unha reunión prácticamente sen tempo, prácticamente sen avisos, e a que chegaron a impoñer o que vostedes xa querían facer, non houve ningún ápice de diálogo, e hoxe veñen aquí con cousas que son exactamente o contrario do que lle dixeron nesa mesma reunión. Segundo problema, as formas. Cando veciños se levantan dunha reunión por malas contestacións ou por contestacións un tanto duvidosas, bueno, algo pasa aí. Terceiro problema, nós dentro do Partido Socialista pedimos acceso a este expediente fai un mes e medio e deronnos acceso para xullo. Non sei se teñen algún tipo de preocupación en que nós vexamos este expediente ou se é simplemente por alongar o tema, pero se están seguros de que todo se fixo ben, creo que poderían lo dar sin problema para a semana seguinte. Bueno, veñen a presentarnos aquí tamén a ordenanza que ven levando a mesma redacción que a que se presentou cando se eliminou dos puntos da orde do día das comisións, na que, bueno, sacan a limitación do 20% das prazas destinadas a abonados e, por outra banda, modifican o punto 9 da ordenanza que estaba en vigor e agora pasa a dicir que as altas e baixas dos abonados regularánse polo regulamento e polas instruccións do alcalde e concelleiros. Isto retiraron nas comisións informativas, tiña todo o sentido porque traían a modificación da ordenanza sin o regulamento, facéndolo sin o regulamento, e, bueno, o que vemos é que aquí o que fixeron foi xerar un conflito, despois intentar remendalo ás prisas
Cunha ordenanza, eu creo que un tanto cuestionable, e unha vez máis sen diálogo. Parecenos ben que se retire este punto e traer o regulamento e ordenanza, pero creo que debería facerse de outra maneira, tendo en conta as necesidades dos abonados, as necesidades dos usuarios de rotación, e facelo con tempo, escoitalos, e que saíra por consenso. Eu, en canto á redacción do regulamento, teño moitas dúbidas. 30 euros en concepto de depósito por dispositivos de apertura. Non sei se son dispositivos, ben en plural, non sei se son 2 ou 1. Porque depois pon que cada un vai a ter acceso a 2. Pero vostedes o que lle dixeron na reunión e o que fixeron, a maioría destas persoas, foi pagar 30 euros a unha empresa privada, X, para obter un mando. Entonces, claro, ingreso público no tributario, un pago a unha empresa non pode ser. Entón, eu pregúntolle que é o que van facer con todos eses usuarios que pagaron 30 euros a unha empresa privada, porque isto non existía e isto non foi o que lle dixeron. Entón, a eles supoño que lle gustará saber tamén que é o que van ter que facer agora, porque eles xa teñen pagado e o mando no coche. 30 euros un, aquí non sei se son 30 euros un ou 2, e non sei que é o que van a ter que facer. Eles tampouco. E tampouco sei a empresa, porque igual a empresa ahora ten que comer o marrón de coller eses 30 euros de cada usuario e darllos a cada abonado que xa llos pagou. Xa llos pagou fai un mes e pico. Agora sí que prevén a devolución do depósito. Daquelas, o día da reunión, non. Dixéronlle que non. Que cando se acabara ou se extinguira o contrato, entre comillas, pois que quedaban co mando que o tiraran á basura. Pregúntome, e pregúntanse, cando se lle van dar as tarxetas para os vehículos distintos, de matrícula distinta, logo que vayan a entrar nesa plaza. Isto é o que indica no regulamento, non sabemos. O caso de falecemento, claro, a redacción non sabemos si sí, si non. E eu, é que realmente, a mí o que me preocupa é que digan unha cousa e que fagan a contraria. Preocúpanos, evidentemente, a falta de transparencia coa que se tratou todo este tema, preocúpanos a falta de diálogo cos usuarios, preocúpanos o oscurantismo, preocúpanos a improvisación que rodeou todo este tema e preocúpanos a adxudicación das prazas, porque nun principio empezaron a facer o sorteo, esquecéronse das prazas de mobilidade reducida, houbo papeletas que entraron e saíron da caixa, veremos como sale o tema, e claro, isto o que fai é que esas persoas todas que estaban aí, que non son poucas, que foron bastantes, é que pensen que isto é un cachondeo. E isto non pode ser un cachondeo, porque vostedes son un goberno e isto é un concello, non pode ser un cachondeo. E o que pasa é que todas esas persoas pensan que hai cero garantías nese reparto que se fixo das prazas, e iso non pode seguir pasando. Logo hai outro problema, que as persoas que tiñen 2 prazas xuntas, ora pasan a non telas xuntas, unha nunha punta e outra noutra. Despois de todo isto... A ver, Alba, vai terminando. Sí, nada, un minuto e termino rápido. En definitiva, todos son dúbidas, nadie sabe o que ten que facer, os abonados non saben o que ten que facer, e logo hai outra parte que comentaban tamén os compañeros que nos preocupa, que é que o parking perda o sentido para o que foi concebido, que é rotar, favorecer a mobilidade ou aparcamento no centro de Lalín e que a xente poida aparcar a ir ali e comprar, porque tampouco quedan claros os límites horarios ou o control que se vai facer deses límites horarios dentro do parking, neste regulamento que traen hoxe. Mentres pasa todo isto, seguimos necesitando melloras, mantemento, limpeza, mellora dos accesos, etc., e acondicionamento nun parking que está, vamos dicir que chove dentro igual que afora. En definitiva, eu creo que dedicaron máis tempo a improvisar, a ir salindo do paso como puideron, e a remendar, que a intentar mellorar o que xa había. Gracias, Alba. Turno para compromiso. Rafa, tes a palabra. Señor alcalde, se alguén coñece o espírito co que se comprou ese parking é quen lles fala, non? Porque foi un dos que tomou a decisión, un deles. É certo, como di Alba Forno, que eu creo que con este tipo de medidas que vostedes expoñen non se cumpre o espírito para que se comprou o parking. Dende o minuto 1, si dixemos en compromiso que estamos a favor da reubicación das plazas de abonados, porque nas plantas que son o que debían ter máis mobilidade, moita xente non entraba porque había un amplo porcentaxe que eran para abonados. Eu creo que con un acceso directo, tamén yo dixen a Paula Areán, no Concello de Urbanismo no seu momento, cara a planta do medio, pois
serviría para que o resto de plazas tivese moitísima máis dinamización, non? Por lo tanto, eu creo que o espírito do parque non se está cumprindo. Tamén, compromiso en esta cuestión vai se abster porque seguimos sin estar de acordo cos horarios que lle aplican vostedes para a chamada gratuidade. Creo que en algún outro pleno anterior xa falamos de intentar chegar a un acordo para reducir o número de horas nas que se pode estar de balde no parque. Pero non por unha cuestión de recaudación, sino precisamente para promocionar, para axudar a que as plazas poidan ter máis mobilidade, poida haber máis xente, poida haber máis dinamismo e non que se convirta en un garaxe para veciños e veciños, que se quere un garaxe que hai plazas disponibles de abonados, pero o espírito do parque non pode ser eso, e menos que un parking foi pagado con cartos públicos. Onte teña a posibilidade, porque saben vostedes, estou en Madrid, marchei no coche, non teña moito tempo de ver o expediente, pois mandei unha persoa dun despacho importante de abogados que traballo na vida privada, un experto en dereito, neste caso administrativo. O informe que traslado ao señor secretario, o que me traslado ao abogado é que se hai algún tipo de contencioso por parte de algún dos afectados, tería posibilidades de votar abaixo este acordo. E seguramente isto pode ser, eu non dubido, faltaría máis dos coñecementos jurídicos do señor secretario, todo o contrario, é o que me traslada un dos abogados máis prestixiosos en dereito administrativo que hai na nosa comunidade autónoma, non? E a mí o que me dá a sensación, e tamén se me transmite, que ao mellor hai un punto de improvisación preocupante para intentar chegar sí ou sí a este pleno para poder aprobar estas resolucións, non? E eu non sei se vostedes poden valorar, como vostedes vexen, retirarlo, darlle unha volta para non ter ningún tipo de problema xurídico posterior, pero esa é a recomendación que me din que lles trasladen, que calquera abonado pode levar isto ante a xusticia no contencioso administrativo e pode dar lugar a unha situación un tanto desagradable de ralentizar a posibilidade de que este parking funcione como debe funcionar, non? Sei que vostedes o fan coas mellores das vontades simplemente para solucionar esta cuestión e para que funcione o parking, pero se fallan as cousas presuntamente, palabra que se está falando tanto estes días cando ves os medios de comunicación no Estado, aquí todo presunto, e que me parece bastante evidente, pois creo que presuntamente vostedes deberían darle unha volta para que isto non teña consecuencias potencialmente posteriores. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Karen. Moitas gracias. Bueno, a ver por onde empezamos. Primeiro, eu... Sí que teño. Sí. Pois igual non se me ve moito. Pero, bueno, primeiro, empezar dicindo que cando se fan cousas, a veces se cometen erros e posiblemente non se fixeran da mellor maneira posible, dándolle a razón un pouco a señora Varela. Vale? Pero asegúrolle que se fixo ca mellor intención sin facerlle daño a ninguén e posiblemente non se fixera de todo ben. Pero agora traemos aquí isto para rectificar e para rectificar de sabias ou non son sabia, pero considero que cando se traballa e se fan as cousas e non salen o ben que un quería, pois hai que rectificalas e para iso estamos aquí, por iso trouxemos este regulamento con este cambio de ordenanza para que todo este garantizado e quede todo en orden. Despois, por outro lado, decía, creo que foi Alba, non sei que, bueno, non, foi o bloque, que como funcionaba o parking no cuatripartito, funcionou moi mal. Porque había 75 abonados, cando eu cheguei aquí, 75 abonados que estaban na planta de abaixo, a que vostedes crearon para a rotación. E despois completouse con 87, creo que foi ao final, cando se deixou de dar plaza de abonados abaixo, eran 87, pero cando eu cheguei había 75. Entón, non creo que ese espírito que decía Rafa de mercar o parking para a rotación, deixando as plazas de abonados abaixo, fora ben. Eu creo que esta alternativa que nós tomamos, esta posición que nós tomamos de deixar a todos os abonados xuntos nunha plaza, nunha mesma plaza, na do medio, para facilitar esas 250 plazas, tanto abaixo como na planta de arriba, iso é si é favorecer a rotación dos vehículos para a xente que ven a comprar o comercio e a hostelería. Creo que antes nin vos
podes presumir deso, nin nós, que nós durante anos seguimos lo deixando, pero agora creo que intentamos cambiarlo para facer as cousas ben. As tarxetas, esas que me preguntaba Alba, estáse traballando nelas para entregalas canto antes. E o mando agora quedan como unha garantía que si efectivamente un depósito, perdón, que si efectivamente en un principio posiblemente non se pensara na posibilidade de volverlo, pero creemos lóxico que ese depósito o día que marchen poidan recuperalo. E non sei se me quedou algunha cousa. Eu creo que... sí, o caos tamén do que falaba o PSOE, que decía do sorteo, que era un caos. Como facían vostedes para entregar as plazas? Alguén non pode decir, que están aquí casi todos, para dar as plazas, non fixamos un sorteo presencial con todos os... Un sorteo presencial e limpio diante de todos os abonados. Antes, como se daban esas plazas? Vale, pois podenlle preguntar a xente que as dou. E creo que non teño, en un principio, nada máis que decir. Moitas gracias, Karen. Tere, ten a palabra. Mira, Karen, ti falas aquí de emenda, está claro que se erra é de sabio rectificar, pero é que aquí non se está emendando, porque o regulamento non se corrixe a ordenanza e queda a discrecionalidade do alcalde ou dos concelleiros. Entonces, eso non é nada garantista, nin nada legalista. Entonces, aquí quixéchelo xustificar en axilidade, en traballar, pero eso non se pode xustificar saltando a norma ou traer a norma despois e ni siquiera servir para adecuar a esa realidade. Aquí empezastes a casa polo tellado e agora non hai maneira de emendalo porque por moito que queiras apuntalar o tellado xa se veu abaixo. A única orden que demostrastes e que fixestes foi mandarlle comprar uns mandos a unha empresa privada. Agora, decíavolo na miña primeira intervención, visteuvolo tesorero, e vos destes unha volta no regulamento dicindo que era depósito, que era o que tiña que haber sido desde o principio e non dicindo o que dixestes nesa reunión que foi convocada. E xa para rematar, decir que aquí evidenciase unha chapuza administrativa máis por parte do PP no parking Europa ou parking Aldea Grande. Grazas. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Manuel Carbón. Ben, eu creo que o Partido Popular como goberno terá cousas das que presumir, pero creo que o funcionamento do Parque en Europa non é algo do que presumir. Polo menos no goberno anterior había persoal, 3 persoas que vostedes reubicaron noutros postos, que controlaba acceso, limpeza, eu sigo tendo dúbidas de como vai funcionar. Dicía o compañeiro Rafael que ten dúbidas da legalidade deste regulamento. No BNG pensamos exactamente igual. Creemos que sería prudente retiralo e reformulalo polo ben dos usuarios e do pobo de Lalín e da ciudadanía de Lalín. Creemos que, como día a compañera Tere, isto é unha chapucilla, ou chapuza, como queran chamalo, e que deberían replantexalo e volver a traelo aquí de outra maneira e con outra formulación. Gracias. Gracias. Turno para PSOE. Alba Forno ten a palabra. Bueno, eu xa creo que dixo na primeira intervención, evidentemente a min gustaríame que se retiraran estes puntos, pero non para paralizar o regulamento. A mí o que me gustaría é que se trouxera e facelo ben, porque, dende logo, está moi ben rectificar e non hai problema, e os erros, cometémolos todos, o que non os comete é porque non fai nada, pero, claro, rectificaron, pero o regulamento ven aquí que se fixo in extremis nun par de semanas ou nunha semana se me apuran, sen consenso, sen case lelo, porque ven con meteduras de zoca varias e cuantiosas, e seguen mantendo, ademais, a redacción de que as altas e baixas dependerán do criterio do alcalde e dos concelleiros. Entón,
rectificar, bueno, daquela maneira. En todo caso, falaba das plazas dos abonados de abaixo e de que vostede, cando chegou ao goberno, que había 70 e pico, se non me equivoco, creo que dixo, pero que vostedes levan gobernando 7 anos. E agora hai 200 e pico. Entón, estamos falando de que hai os abonados antes estaban malísimos. Cantas plazas de abonados hai agora mesmo? 130. Vale, pois antes o parking dixo que funcionaba malísimo porque había 75 prazas de abonados abaixo e agora, hasta agora, funcionou mellor, habendo 100 e pico. Vale, perfecto. Bueno, falou de nós, é exatamente igual. Eu creo que a vontade que temos que ter é de solucionar este problema, de ter en conta tamén eses abonados. Eu sempre estuve a favor, e creo que o dixen aquí en pleno máis dunha vez, en buscarlle unha maneira de solucionar isto, de facer que o parking sirva para o que ten que servir, que é a rotación, que non o está facendo, e polo que vostedes poñen no regulamento vai seguir sin facer, porque se poñen 24 horas gratuito e non se fala de mecanismos de control, só te cabale rei. Eu me toco a chalí, sacarei no domingo, pedaron a volta e punte acabouse. E iso é o que está acontecendo. En todo caso, eu creo, e digo sinceramente, que creo que temos que retiralo e traelo como Dios manda. E non teño claro que é o que vai pasar. Non é que non teña claro eu, é que non teñen claro os abonados. E creo que deberían salir de aquí, se isto non o van a retirar, sabendo que é o que van ter que facer cos mandos e cos seus 30 euros. Porque quen lle vai depositar aquí os 30 euros? A empresa que llos pagaron? Ou van ter que depositar eses usuarios? Os 30 euros van ser un mando ou van ser dous? Eu creo que se traemos isto ao pleno, algo tan importante como unha modificación dunha ordenanza e un regulamento dun parking público, o único que temos en la liga de máis, creo que hai cousas que deberíamos salir de aquí sabendo, nós como concelleiros e a xente que nos escoite ou que vos escoite, sabendo que é o que vai pasar co que xa fixeron e co que xa vostedes lle mandaron facer. E remato. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra. Sí. Señora concelleira de Aldeas de Nadal, despois da exposición que fixo vostede, non sei se seguir sendo o Rafa Cuña de 2026 ou volver a ser o Rafa Cuña de 2015, que aínda o levo dentro. Mire, eu creo que dentro do Partido Popular poñer en cuestión un só segundo a xestión do parking por parte do goberno que eu presidía é atrevido. É bastante atrevido. Vostede mesma era membra dunha asociación de empresarios dun xeito independente, pois facía vostede as súas achegas con cuestións relativas ao parking e sempre se nos transmitido da asociación de empresarios da que vostede era un membro independente e nada politizado de que estaban de acordo co que nos estábamos propoñendo no Concello. Se vostede fai unha comparación de 75 abonados tendo unhas poucas horas para utilizar o parking con 100 e pico con 24 horas para poder utilizarlo como se fose un garaxe, pois xa me dirá vostede que tipo de comparación é esa. Pero vamos a volver ao Rafa Cuña do 2026 e dicirlle de xeito absolutamente constructivo que, como están reclamando parte do resto de grupos da oposición, deberían lle dar unha volta desde un punto de vista administrativo, porque, insisto, o que se me transmite que si calquera dos abonados, algún, por certo, que eu coñezo bastante pelexón, elevan un contencioso administrativo sobre esta medida que está tomando o Concello, pois pode haber algún tipo de problema para que se poida executar. Nada máis, moitas gracias. É un saúdo e o meu afecto á concelleira de Aldeas de Nadal, que tampouco é para tanto a cuestión. A concelleira de Aldeas de Nadal onte deronnos un premio tremendamente importante, por si non o saben vostedes. Sí, parabenizo por eso, por certo. Deronnos un dos premios importantes que dá o Patronato de Turismo ás Aldeas de Nadal. Onte ali había 9 premios a nivel de toda a provincia e 2 dos 9 premios viñeron para a LIN. Un para as Aldeas de Nadal por a boa xestión e pola idea e outro para a Casa do Patrón por a labor de toda unha vida de dinamizar o eido rural. Por lo tanto, de 9, 2 tampouco están mal. Por lo tanto, algo faremos ben para que nos premien en moitos sitios. Outras cousas por non salen tan ben como o mellor eu do parking. Señores, amigos míos e de Pepe, que decía un profesor meu, a política é o arte de facer posible aquilo que é necesario. Eso non o inventei eu. Algúnha persona con moita enxundia na cabeza e con moito
con moito predicamento a nivel intelectual, dixo eso, que a política é o arte de facer posible aquilo que é necesario. E nos practicamos eso. Queremos facer posible aquilo que é necesario. Cal é a nosa idea? A nosa idea témola clara co parking. O parking empezou como empezou, o cuatripartito rescatouno, nada que objetar, ao contrario, parabéns, e logo despois a xestión non era máis axeitada, por eso nos a cambiamos. A ver, non é de recibo entrar na primeira planta, porque unha das cousas que guíamos é que houbera rotación para o comercio. É que estuvera prácticamente todo ocupado. Era unha vergoña. Eu xa sei que para os usuarios era cómodo. Por lo tanto, se algún se rebota, eu entenderei, non é perfectamente humano, algún que se rebote, pois está no seu dereito, e nós tamén estamos no noso dereito de actuar como actuamos. A situación do parking, non hai ningún parking que eu sepa, en Galicia, cunhas condicións tan ventaxosas como o noso. Os usuarios pagan 35 euros. Pagan 30 euros. É un regalo. Non nos equivoquemos, é un regalo. Constame que hai algúns que alquilaron as súas plazas particulares para facer negocio e logo teñen unha desas. Constame, con nomes e apelidos. Vale? Pero a protección de datos, obviamente, non vos permite dalo. Por lo tanto, hai algún que alquilou 2 plazas de garaxe, moito máis caras, obviamente, e ten as 2 ali. Entón, tampouco se trata de facer negocio a conta do Concello. Por lo tanto, o tratamento que lle demos aos usuarios entendemos que é un tratamento supercorrecto aos abonados. O parking ten que tiña por obxecto unha cousa, darlle rotación á xente que ven a Lalín, que aparca ali nun sitio cómodo e que poida comprar nos comercios. A planta 1 e 3 queda íntegramente para rotación. Acabouse o cachondeo de aboado, abonado, reservado. Ahora ali non hai nada reservado. Hasta había ali unhas plazas que deixastes vos reservadas para o Concello, hasta me mandeinas quitar tamén. Ali non hai nada reservado. Na planta 0 está reservado 0, para ninguén. Non, pero para ninguén. Ali non hai ninguén, ali non hai ningún reservado. O aparcamento 0 é únicamente para rotativo. Non te preocupes que nós o regulamento farémolo, cambiarémolo e volverémolo cambiar e volverémolo recambiar. E non pasa nada. Xa vos digo cal é a orden deste goberno, a idea deste goberno. A idea deste goberno é que na planta 1 e na planta 3 aparque todo Dios con total libertad. 24 horas de momento, que estamos dispostos a reservalas porque ao mellor a restringilas porque ao mellor son excesivas. Ao mellor en 24 horas pois pasamos a menos, ao mellor a 12 ou o que sexa. Pero eso xa falaremos na Xunta de Portavoces. Por lo tanto, planta, cal é a idea que nós temos e por lo tanto temos que articular técnicamente? A idea que nós temos é planta 1 e planta 3 exclusivamente para rotación. Se 24 horas é moito, estamos dispostos a sentarnos para razonalo e poder poñer menos horario. Non me importa poñer 12 horas ou incluso 6, porque o que ven facer unha cousa ao comercio, 6 horas sobranlle. Pero bueno, xa miraremos o que. En principio, podemos rebaixalo, en vez de 24 horas, rebaixalo a 12. Cos temas, ás veces, fallanos a tecnoloxía. Non a nós, o propio sistema. Pero fallalle hasta o Ministerio de Hacienda, como non nos vai fallar a nós? É dicir, nós ahora mesmo, inda que temos o sistema posto de tal maneira que ti se entras ali a pasar máis de 12 horas non che desbloquea o chisme, ás veces falla. E como falla, por iso temos que ter un plan B. Pero iso vais a arreglar porque a tecnoloxía evoluciona, aquel parque vai estar totalmente videovigilado, aquel parque vai estar en perfecto estado de revista e vamos ter un parking que valga para Lalín, para os lalinenses, para os que veñen de fora, para o comercio e tamén para os que están ali usuarios. A segunda planta, ao facerlle a entrada independiente, queda estupendísimamente. Home, que ao mellor algún quería telo ali na primeira planta. Home, claro, tamén eu quería telo. Pagar 30 euros e ter ali un mellor sitio nun parking público. Non, o parking público é público. E fíxose con diñeiro público, por lo tanto, ten que responder ao servicio público. Por lo tanto, cal é o servicio que queremos dar? Que a xente que veña a Lalín a comprar, deixar vida no pobo, que teña onde aparcar gratuitamente. Xa digo, se non é 24, é 12, pero que teñan onde aparcar gratuitamente. E os usuarios, pagando 30 euros e facéndolle unha entrada individual, sí que hai un problema do mando, xa arreglaremos o mellor que poidamos. E xa hai que devolver 30 euros a quen hai que devolver, moitas veces cobras unha multa e hai que devolvela. Por lo tanto, estamos dispostos, faltaría máis.
Faltaría máis. É que algún denuncia ten razón? Bueno, home, nós aquí temos pleitos de vez en cando e uns ganámolos e outros perdémolos. Claro. É que nós non somos perfectos. Pero o que vos quero dicir é que ao marxen de que técnicamente lle temos que dar en caixa a todos, a decisión é política, exclusivamente política. Nós queremos ter gratuito parking a planta 1 e 3 e a 2 exclusivamente para abonados, con entrada e saída individual. O marxe que teñan mando ou teñan unha chave ou que queiran ter. Punto. Ese é o que queremos fazer co parking. E unha vez que teñamos eso ben articulado, que nos dará traballo, ao mellor, este acordo que tomamos, inda que mañá, ao mellor, dentro de 3 meses hai que lle poñer outro punto ou unha coma. Poñeremos ya. Poñeremos ya, non hai ningún problema. Pero o que é certo é que a decisión que queremos tomar é esa. E logo o único que nos queda do parking para ter un dos parkings bonitos de Galicia é gratis, salvo pos abonados, obviamente, pero pos abonados pagando moi pouquiño, porque o que pagan os abonados é moi pouco, pois, salvo eso, só nos queda o tema de o que é a parte, chamémoslle do tellado, hai que arreglala, porque entra auga, porque a tela asfáltica, as telas asfálticas, as temperaturas, fai efecto acordeón, rompeu a tela asfáltica por varios sitios, e realmente, para que elo quede perfecto, hai que levantar o chao, poñer unha tela asfáltica nova e volverlle poñer encima un chirme. Esa hai que facelo por farémolo. Eso costa bastantes cartos, pero teremos que facer porque ahora mesmo chove moito. Entón, queremos arreglarlo para que non chova dentro, faltaría máis. E con eso vai quedar un parking estupendo e funcionando estupendamente. E sobre todo co objetivo que queremos para a LIN. Que a xente veña aquí, que aparque no centro do pueblo para facer as súas compras, que non sea ninguna disculpa. É que teño que pagar moito de parking. Aquí pagas cero, independentemente de que sexa máis ou menos, pero vai a ter margen suficiente para o comercio. Ahora chegas ali, entra na planta 1, hai sempre onde aparcar, e antes nunca había. Ao mellor había un funeral na iglesia de alguén conocido, ou había algunha actividade por ali, e vas ao parque e nunca había onde aparcar, nunca había onde aparcar. Bueno, nunca había onde aparcar na planta 1, na 2 había, pero o acceso era malo. Entón, agora, os abonados teñen o seu acceso individual para eles solos. E creo que non se deben queixar, independentemente que aquí queixas de todo o mundo, porque vivimos nun país onde o motivo fundamental de algún teno como norma de vida é queixarse por todo. Bueno, claro que se poden queixar, pero pagando 30 euros e ter un parking videovigilado municipal, eu creo que, home, xa querer ter a mellor ubicación no parking, pois non me parece razonable. Creo que teñen bastante boa ubicación e, como digo, o único que nos queda é acabar de regular eso, que o faremos, acabar de tecnolóxicamente poñer todo para que cando un coche bote máis dese tempo pois teña unha multa, que queremoslo facer, e tamén o que deixa ali o coche, ali hai coches que o verán ustedes aparcados desde hai moito tempo, verdad? Que os ven, como os vemos outro. Bueno, pois aquel coche son coches de xente que ten nome e apelidos e que pasa de todo e que teñen expedientes sancionadores. Algún, cando saca o coche dali, non sei se o coche valerá o que lle imos cobrar de multa, pero cada un é dono do seu. Por lo tanto, ala eles. Ali hai algún coche que ten un expediente tras outro, que siga ali aparcado, a familia non o quita, chegará un momento onde habrá que fazer o que diga o oral. Nós temos eso en tramitación. Entón, é que algún está aí moito tempo e non lle fan nada. Certo, sí, claro, pero tamén te ten a sanción, O que non preguntas ti é pola multa que ten. Entón, que saibades que a idea é esa. Planta 1 e 3 totalmente libre. E planta 2 pagando un precio moi asequible. Moi asequible. Así que esa é a filosofía. Este dictamen, isto que cobramos hoxe, probablemente non sexa definitivo, pero cando teñamos, pois poñerémolo. Xa vos digo, tecnolóxicamente ainda nos fai falta, porque aínda que a videovigilancia funciona, hai problemas ás veces cas barreras, porque hai problemas, non debería habelos, pero hai, ao mellor algún quere sair e non lle abre, entón ten que chamar a policía local, e abrimoslle, e algún se estuvera fora de plazo, pero estando dentro de plazo. Entón, esas cousas hai que arreglalas, pero iso é un tema de tecnoloxía que cada paso está funcionando mellor e non vai ter ningún tipo de problema. Así que, moitas gracias por escoitarnos, vamos a votar estes dous expedientes e, como vos digo, a idea é esa, e logo que teñamos que cambiar e que teñamos que devolver os cartos dun manda, eso non hai ningún problema, farémoslo, faltaría máis. Nós fixemos a cousa que a mellor intención. E Karen, con toda a boa intención do mundo, o que quixo é, en vez de poñelo mañá, poñelo hoxe, e ao poñelo hoxe pasan estas cousas. A jata co apuro para euro fillo orcejos, decía un dito
un dito que é un dito moi popular e que é unha barbaridade de dito, pero que está ben dito porque, efectivamente, non sei se será coa pura ou non, pero os gatiños nacen todos cegos. Pero depois abren os ollos e son listos de carallo. Así que vamos a votalo, sin máis. Votamos o regulamento. Faltame ainda dous. Faltame un. A ver, ó. É o que me falta. Faltasme ti, Carmen. Agora está. Votos emitidos 20. Votos emitidos 20. Un telemático. Votos a favor 11 do Grupo de Goberno. 3 abstencións de compromiso. 1, 2, 3, 4 e 6 en contra do bloque PSOE Concelleira non escrita. Vamos co punto seguinte, agora ven a ordenanza. Votamos. Votamos a ordenanza, por favor. Isto pasalle como a tecnoloxía do parking. Ben vedes que... É iso que esta era catalán, era unha empresa catalana que puxo, en teoría, era das que funcionaba ben en España. E sempre nos dá algún problemiña. Biz. Tenche medo o aparello. Non, isto non sigue sin ir. Aí vai. Bueno, pois aquí non vai. Miro por aí. Votos emitidos 20. A favor 11 do Goberno, abstencións 2 e 3 de compromiso, en contra 6 de PSOE, bloque non escrita, e non emitido 1. Pois moi ben. Rogos e preguntas, intervencións? Tes algunha pregunta? Pois entón, se non hai máis... Perdona, Mario. Sí. Vale, pois a ver, empezamos. O bloque ten algunha... Ti tes algunha pregunta, Tere? E tes algunha pregunta, bloque? E tes algunha pregunta, Soe? Mario, venga. Sí. No pleno anterior preguntamos pola beira rúa que sube pola Avenida Buenos Aires, o camiño do Cementerio Vello, que máis fai falta unha rampla. E hoxe fomos recoller as respostas e non figura ninguna resposta con respecto a esa pregunta. Entón, Pero respondo cheu, como era a pregunta? Digo cheu, sei. A pregunta é cando se van a arranxar as beiras rúas que van hacia a rotonda do ambulatorio a seu paso polo Cementerio Vello, que eso está feito un desastre, non hai rampla, non podes pasar as caderas. Pero xa te dixen que coincidíamos con eso, vamos a arreglarlo o antes posible, pero poñerche unha data, non a quero poñer para que despois me digan non a cumplín. A ver, vamos poñer unha data... Eu, polo menos, decirle aos usuarios que me xeitosa. Que me contestaron. Vamos poñer unha data xeitosa. Primo, no que queda de mandato darémolo feito. Sí, pois de mandato, vale? Un ano. Non, para non engañar, se podemos fazer no brao, xa o facemos no brao. Vale, eu cando me pregunten vou dicir, dixéronme un ano. Non, dixemos antes de que acabe este mandato, para non botarlle a culpa ao seguinte. Vale? Non, porque ademais terás unha... Se non o temos arreglado, terás unha ferramenta contra nós. Alcalde, é unha necesidade, de verdade. Que sí, pero se non teño... Xa xo dixen outro día, non hai dúda ninguna. Non hai dúda ninguna, aquilo está mal. Teñen que pasarse a carretera para seguir... Mario, que tes toda a razón, xa xo dixen outro día, iso está mal e hai que arreglalo. Pero iso forma dentro desas cousas que dicía Teresa que está todo mal, iso tamén está mal, pero temos que arreglalo. Todo xunto non damos, se déramos arreglado todo. Pero tamén hai unha cousa, que todas as reclamacións que hai moitas veces por xente que ao mellor ten algún problema con algunha cousa, non é todo culpa nosa, porque ás veces é porque tamén, concho, eu entendo que se ti vas andando pola acera e tropezas, tropezas sin que vexas un obstáculo e caes e tal, tes razón e tes dereito. Pero se ves que hai un sitio que pon ali unhas vallas e ponche que non pasas, e pasas igual como pasou e depois nos reclamaron, eso non é de recibo.
A xente ten que andar por onde ten que andar, porque ás veces hai algún problema. Mario, no que queda de mandato terémoslo feito. Pepe Primo, procura, se o dar feito este brau, dámoslle unha alegría a Mario, así que canto antes No, mellor. damos unha alegría aos veciños e aos veciños. Vale, Mario tamén. pero ti por preocuparte. Pero ti especialmente por preocuparte, porque sempre podes decir, reclamei isto no Concello e ya arreglaron. Pero se é unha demanda que che fan os veciños, a miña obriga como concelleiro de Vale. oposición é trasladar Mario, ao pleno que nese caso tes razón. Algúnha pregunta máis? Non, non ten máis. Moitas gracias. Rafa, tes a palabra. Vale. Un tipo de cousa se non quero, vale. Despois, simplemente unha anécdota, decir se teñen pensado recibir o cuarto equipo máis importante do mundo, o do balonmán de veteranos, que quedaron en Croacia cuartos, se vai facer algunha recepción, ou hai algún tipo... Eres un pouco... Cuartos do mundo, está moi ben. Ou hai algún tipo de animadversión persoal por parte do asesor de deportes do Concello que estará seguindo. Pero ti tamén fuxe xogar cos veteranos eses, ou non? Eu estaba convidado, pero foi un máis inteligente, digamos. Porque vou maior. E nada, un saludo do inferno de Madrid, que aquí fai moito calor. Un saludinho. Pasou ben, boa festa. Chao. Boa tarde. Bueno, pois, sin máis, levantamos a sesión, entonces quedando emplazados para... eu creo que na semana que ven ou así miramos unha hora que nos conveña a todos os portavoces, miramos o tema das mocións, miramos o tema de, o como dixen antes, o tema das mocións, o número de mocións, miramos a composición das comisións formativas, que eu creo que onte xa apuntastes que o mellor sería